Comezamos xa. Non sei se me oe. Vale, grazas. Eu son Jéssica, vou presentar a Gonzalo Navaza, son a secretaria da Asociación Faladoiros Vigo. Antes de comezar coa presentación do noso poñente de hoxe, agradecerlle tanto a él como a Quique Costas que viñesen a facer estas conferencias de maneira altruista. Tamén agradecerlle a Pablo Kaufman por toda a logística, e grazas a él que podemos ter despois estas conferencias, podedes consultalas nas nosas canles en YouTube, que tamén as compartiremos en Instagram, Twitter e Facebook. Tamén o Catro, por suposto, que sempre nos achega o espazo. Tamén vos quero lembrar que todos os socios, colaboradores, tedes a vosa disposición estas fantásticas bolsas que fixemos, a de Son de Vigo e Nononejo, a colaboración económica só son 12 euros ao ano, e grazas a ela e a todos os participantes nos faladoiros podemos traer estas conferencias e chegar un pouquiño máis á cultura, toda a historia da nosa cidade. Ben, vou comezar entón presentando o poñente. Gonzalo Navaza Blanco naceu en Lalín, é escritor, tradutor e experto en toponimia, que é o tema que hoxe nos ocupa. Por iso non atopamos ninguén mellor ca el para falarmos da toponimia de Vigo, porque pensar en toponimia é pensar en Navaza. Desenvolve o seu traballo neste campo na Asociación Galega de Onomástica, así como na Comisión de Toponimia, encargada de fixar as formas escritas oficiais dos topónimos de Galicia. No ano 2021, Navaza é nomeado académico de número da Real Academia Galega coa lectura do discurso Nomes de persoa na toponimia de Lalín. O seu traballo como investigador neste campo valeulle o Premio de Investigación Losada Diéguez no ano 2007 pola súa obra Fitotoponimia Galega. Tamén forma parte do grupo de traballo que desenvolve a teoría do paradigma da continuidade paleolítica e que explica a orixe das linguas indoeuropeas, algo moi interesante que vos animo a investigar. Tamén, se con iso non era suficiente, como saberedes, Gonzalo Navaza tamén se dedica a escribir e parece que este campo tampouco se lle dá nada mal. Ten numerosos premios que o consagran como escritor de poesía narrativa. Actualmente profesor na Universidade de Vigo, foi profesor meu, moi bo profesor. Deixo-vos entón co que hoxe nos ocupa, que estaredes desexando escoitar a Gonzalo Navaza. Moitas grazas. Bueno, pois boa tarde, moitas grazas por esta presentación, moitas grazas por convidarme a vir falar aquí. Veño a falar de toponimia, que, como é sabido, son os nomes dos lugares. A toponimia é unha das ramas dunha disciplina lingüística que se chama onomástica, que é o estudo dos nomes propios. E ten dúas ramas principais: a antroponimia, ou nomes de persoa, e a toponimia, ou nomes de lugar. En realidade están moi emparentados estes dous campos, porque moitos nomes de lugar veñen de un nome de persoa, hai séculos, e ao mesmo tempo, pois, moitos nomes de persoa, sobre todo a chamada antroponimia familiar, os apelidos, proceden de nomes de lugar, de maneira que están moi relacionados. Trouxen aquí unhas imaxes, pero non están ordenadas, simplemente metín un montón de cousas por si sae algún asunto na conversa, algún asunto dos que tiña aquí, que non nos obrigue a buscar, pero non traio un índice, ninguna orde, de maneira que se alguén quere interromperme para facer unha pregunta acerca dun topónimo concreto, calquera cousa, pode facelo. Antes de empezar, a primeira cousa que sempre comento, os que nos dedicamos a isto, sempre insistimos ao falar de toponimia galega, é a enorme riqueza toponímica que ten Galicia, que isto a xente moitas veces non o sabe. Cando se fala de riqueza, refírese tanto ao número de topónimos como a variedade
e, sobre todo, antigüidade. No noso territorio coinciden todos os factores que favorecen a chamada riqueza toponímica. O asentamento da poboación desde tempos inmemoriais, aquí non houve despoboamentos, poboamentos posteriores, eu que sei, como pasa noutras áreas peninsulares. Eu que sei, poñamos por caso a toponimia de Ciudad Real, por decirlo así, por pensar, a primeira que me ven á cabeza, é máis complicada que a nosa no sentido de que houve, por decirlo, dúas épocas de romanización. Primeiro chegou o latín, difundiuse o latín, empezou a nacer unha lingua derivada do latín, logo impúxose sobre ese territorio unha cultura que tiña como lingua de cultura o árabe, e logo, outra vez, os reinos cristiáns impuxeronse, é dicir, que hai capas superpostas, é fácil que se esquezan os topónimos anteriores ou que se traducisen. Os reinos cristiáns na península, conforme ian avanzando cara ao sur, moitas veces, renomearon lugares para evitar que tivesen un nome supostamente musulmán, cando ás veces non eran nomes musulmáns, era a continuación dos nomes que había latinos anteriores ou prelatinos. Bueno, todo isto é un desvío para falar da riqueza toponímica de Galicia. Aquí confluen todos os factores que favorecen a riqueza. O asentamento continuado da poboación nos mesmos territorios. Esta é unha cousa que os que nos dedicamos á onomástica familiar, é dicir, ao estudo dos apelidos, o primeiro que chama a atención, non sei se é coñecido, hai unha aplicación en internet que se chama Cartografía dos apelidos de Galicia, un escribe un apelido e ali sae o mapa de como están distribuídos. Pois a primeira cousa que chama a atención, o que pode chamar a atención, que a quen non estea informado, é que con moitísima frecuencia a xente que leva un apelido toponímico, que deriva dun nome de lugar, tenden a estar aínda a maior densidade dos portadores dese apelido nos arredores do topónimo que o produciu. Se pensamos en apelidos típicamente vigueses, como pode ser Comesaña, o nome dunha parroquia, ou... Bueno, porque hai outros... A ver, unha cousa previa acerca dos apelidos. Os apelidos ou son patronímicos, derivan dun nome persoal, de Pedro Pérez e de Fernando Fernández. Os chamados patronímicos, algúns coinciden cos do castelán, Fernández bueno, máis ou menos. Fernández pode ser galego ou leonés, a forma castelá xa sería Hernández. E outros son distintos, é dicir, de Estevo, Estevez, é a forma galega, e en castellano sería ou é Estebanez, ou en galego é Páez, Páez, semellantes, ou Paz, e en castelán é Peláez. Bueno, estes non teñen nada que ver coa toponimia, son apelidos formados a partir do nome do proxenitor na súa orixe. Logo pasaron a ser hereditarios, pero na Idade Media, pois se alguén era fillo de un tal Xoán, pois apelidábase Joanes ou Eanes ou o que fose. Seguramente a partir do século XVI foi castellanizado en Yáñez. Os outros apelidos son sobrenomes, fan referencia a algunha característica do individuo, a condición social, o oficio, etc. Son máis ou menos coñecidos. E o terceiro tipo, que son os que nos dan variedade á onomástica familiar galega, son os de orixe toponímica, proceden dun topónimo. Cando un topónimo é exclusivo, antes falei de Comesaña, se atopades alguén apelidado Comesaña, ainda que sexa en Katmandú, podes ter a certeza de que é alguén originario de Vigo. Pero se damos con alguén chamado Castro, por exemplo, hai 800 núcleos de poboación en Galicia chamados Castro, de maneira que dúas persoas apelidadas Castro poden non ter absolutamente nada que ver entre sí, ou o normal é que non teñan nada que ver. Aínda que hai heraldistas e xenealoxistas que se ocupan destas ideas, eu non sei se ainda hai unhas máquinas, había unha máquina antes na estación de ferrocarril que meténdolle unha moeda de 100 pesetas e escribíndolle ali o apelido, saíache un folio con un blasón que decía os teus antepasados templaron armas al servicio de Juan II de Castilla en la batalla de... Todo eso é pura atrapallada. É dicir, se hai 800 lugares chamados Castro, non todos os apelidados Castro están emparentados cos condes de Lemos, como quería esa máquina que che botaba ali. É dicir, o único que indican é que procede de un lugar chamado así. Bueno, volvo da riqueza toponímica. Temos unha riqueza extraordinaria, porque creo que non hai en toda Europa, hai xente que xa di en todo o mundo, xa é difícil, tampouco é fácil comprobalo,
pero é probable que non haxa en toda Europa un territorio como este de 30.000 kilómetros cuadrados, que tampouco é un territorio pequeno, con tanta densidade toponímica. Antes comentei os factores que favorecen. A continuidade da poboación nos mesmos territorios. A dispersión da poboación. Canto máis espallada está a poboación no territorio, máis nomeado está o propio territorio. Calquera pode comparar eses mapas do Instituto Xeográfico de escala 1,25.000, comparar un mapa de Galicia e un da Meseta, poñamos por caso de Palencia. Aquí non meten máis nomes porque non collen, pero poderían seguir metendo nomes. E ao mellor en Palencia, entre un núcleo de poboación e outro núcleo de poboación separados 20 kilómetros, hai únicamente 2 nomes para unha extensión enorme. Porque aquí, outro dos factores, o propio minifundismo favoreceu moitísimo a multiplicación dos nomes. É dicir, está claro que un único propietario de unha extensión enorme pode usar un só nome. De maneira que a poboación continuado ao longo dos séculos, a dispersión da poboación, a fragmentación da propiedade e logo ainda por riba o relevo irregular coinciden e dannos unha riqueza extraordinaria. A xente non sabe, bueno, agora que hai desde o ano 2015 hai unha legislación sobre o chamado patrimonio inmaterial, e dentro dese patrimonio está incluída de maneira expresa a toponimia, pois agora ten algún tipo de protección legal. Antes dependía, pois, da boa vontade dos gobernantes ou a min interesa insistir nesta cuestión patrimonial da toponimia, porque hai certa tendencia, non digo na toponimia rural, pero sí na toponimia urbana, en pensar que os nomes das rúas son unha especie de panteón de fillos ilustres e hai que dedicarllos á xente. O ideal, e esta é a recomendación dos organismos internacionais que se dedican ao patrimonio e aos nomes xeográficos, o ideal sería que os nomes das rúas mantivesen os nomes dos lugares, os nomes que tiñan antes de que construísen as rúas. E hai certa tendencia a xente a pensar, bueno, hai países que teñen unha legislación moi estricta, e non se lle pode poñer un nome, isto que lle chaman toponimia conmemorativa ou honorífica. Hai outra que chaman toponimia de repertorio, Rúa Xirona, empezar a poñerlle toda unha zona, nomes de provincia, son ben sendo como a outra, pero en paquetes, é dicir, bueno, a xente interesada nos nomes xeográficos e no patrimonio é moi contraria tanto a toponimia conmemorativa e honorífica como a toponimia de repertorio. Bueno, ten unha cousa marginal, pero quería comentala. Entre os que se dedican a estudar a toponimia urbana e están interesados no patrimonio, agora, desde hai uns 20 anos, funciona un modelo que lle chaman modelo toledano, porque foi o que utilizou a cidade de Toledo na preparación do expediente para que lle fose recoñecida a condición de cidade patrimonio da humanidade pola UNESCO. Pois o que fixo foi restaurar toda a toponimia que era conmemorativa e honorífica, poñendo os nomes antigos, non expulsa os homenaxeados, simplemente na placa pon o que antes era a rúa de Ramón y Cajal, era unha, pois agora pasou a ser, bueno, rúa non, calle del Barco, e debaixo de dedicada a Ramón y Cajal. Simplemente ten aí a dedicatoria no rótulo, pero volven ao topónimo que tiveron durante séculos. É moi fácil nas cidades, se un colle un mapa, é fácil ver onde está o casco histórico e onde está a cidade de expansión do século XX polos nomes das localidades. Bueno, trouxen aquí un mapa das parroquias de Vigo. Vou empezar falando das parroquias de Vigo, pero xa digo que se alguén ten algunha curiosidade pode interromperme porque non traio un plan previsto. Vou falar primeiro do nome de Vigo, que é un nome relativamente común na Romania, no territorio do antigo Imperio Romano. A palabra latina vicus ou vicus, moitas destas palabras tiveron un significado originario. Vou empezar por outra máis común, que é a palabra vila. Vila en orixe é un diminutivo de vicus, ainda que nos pareza raro. Era un vicus pequeno, era unha vila, unha vicla. A palabra vila, en tempos dos romanos, era unha casa de campo. Unha casa de campo sería na primeira ou na segunda xeración, vai nacendo xente, vai tal, e vai medrando. Entón,
Unha cousa era unha vila en tempos dos romanos, que era simplemente unha explotación agrícola. Outra cousa era unha vila na Idade Media, que era un núcleo de poboación máis ou menos pequeno. Outra cousa é, para os galegos, unha vila na Idade Moderna, é o que en castellano se di pueblo. É dicir, un sitio máis grande que unha aldea é máis pequeno que unha cidade. Bueno, hai xente que di pobo, ese é un castelanismo evidente. É dicir, a xente falando di, eu vivo nunha aldea ou vivo nun pueblo. Porque en galego o pobo é the people, a xente, non o núcleo. Bueno, ese sería unha vila. Pero hai linguas onde vila significa cidade. En francés, ville é o nome das cidades. En orixe era unha casa, foi medrando. Bueno, pois en Vicus pasa algo parecido. Vicus, en principio, era unha soa casa. En realidade, a palabra vicus ou vicus é a mesma que o grego oikos. Eses yogures que se chaman oikos significa casa. En grego, era unha casa. Daí ven esa raíz economía ou economía, é dicir, o goberno da casa. De maneira que en orixe era unha soa casa, pero xa en tempos dos romanos, un vicus é unha fila de casas máis ben. É dicir, unha rúa de edificios adosados uns ou outros, non unha casa individualizada, senón unha fila de casas, porque ás veces é difícil entender. Bueno, derivado de vicus é a palabra latina vicinus, é aquel que vive no mesmo vicus que un, daí ven a palabra veciño. É dicir que, en rigor etimolóxico, a xente de Vigo son auténticos veciños, dobremente veciños, mentres que outros non. Bueno, Vigo é relativamente común na toponimia galega. Creo que hai 42 localidades chamadas Vigo. Ou Vigo e un composto, Vigo Bo, Vigo Gudín, Vigo, non sei, pero superan as 30 as que se chaman Vigo, é dicir, é un nome relativamente común. Cando? Pois posiblemente na primeira metade do primeiro milenio, é dicir, antes dos suevos, moitos deles han de ser de orixe romana, é dicir, en tempos do Imperio Romano, porque despois a palabra deixou de ter uso. Ten paralelos en Asturias, en catalán Vic, a cidade de Vic é a mesma palabra, é exactamente sería un cognado, a variante de Vigo, pero na forma catalana. Antigamente escribían con CH, e Vic, escribían así, pero non era Vich, nunca foi Vich, sempre foi Vic, pero houve un tempo que escribían en castelán con CH final. En Italia, Vico, se repite bastantes, hai bastantes Vico de tal e cual, e en Francia, Vic, é dicir, é unha palabra relativamente común, pero de todos os vigos que hai no territorio do antigo Imperio Romano, seguramente o máis importante é este. O nome de Vigo rexístrase tardíamente, o nome da localidade. Bueno, primeiro, non é aquel Vicus Pacorum que sempre se dixo, que figura nun dos itinerarios das vías romanas, porque había número 20 Perloca Marítima, esta famosa que viña pola costa, que supostamente pasaba por aquí. Ora sábese que ia de Tui cara a Caldas por Redondela e por aí, non viña aquí. O que non significa que aquí non houvese unha poboación, e máis, a arqueoloxía mostra que sí que houve unha poboación urbana ou semiurbana no litoral, porque esta é outra curiosidade da poboación galega, que entre tal vez o século VI, desde o tempo dos período suevo e visigodo, ata o século XI, o litoral abandonouse, porque era perigoso, de maneira que moitas igrexas románicas, e son suficientemente antigas, non están na costa onde está a vila máis importante, sino que están metidas, eu que sei, ven agora a cabeza a de Moaña, que está a moita distancia do mar, porque houve períodos na historia, no primeiro milenio, en que o litoral era moi perigoso. A partir do século XI ou XII volve outra vez a xente a ocupar o litoral, e moitos territorios que estaban na costa e que foron prácticamente abandonados foron ocupados de novo. Vou poñer o mapa das parroquias e vou comentando cada unha delas. É un mapa sacado do Concello de Vigo, por iso pon aí Valladares. Oficialmente o nome da parroquia é Valadares. Esta é a denominación oficial, tal como está sentenciada. Pero houve, parece, como figura, eu sei, pois, a Comisión de Toponimia determinou que era Valadares. Ten paralelo noutra parroquia que hai co mesmo nome. Creo que é na Serra de Outes. En Portugal tamén hai o territorio de Valadares, é un derivado de Balado.
e o apelido Valladares con elle no resto da península probablemente ten orixe galega, é dicir que en orixe serían Valladares. Se trouxen esta é porque ás veces sempre hai discusión. Cunha compañeira miña fixemos un libro sobre a toponimia de Valadares, onde explicamos que a forma histórica era Valadares, e sempre que encontramos algunha reacción con este tipo de cousas, eu poño un exemplo que hai aquí, un libro de Nicolás Taboada Leal, non sei se vos soa, hai unha rúa Taboada Leal en Vigo, pois pensei que metera, pero que pasa? Pois non o trouxen, vaya. Bueno, pero podedes atopar en internet, hai un libro por aí que se chama Descripción de la ría de Vigo, su ciudad e su non sei que, de Nicolás Taboada Leal, 1800, publicado en 1840, en a páxina 100, é fácil, bueno, en a páxina 100 é fácil lembrar o número da páxina, é de reaccións tardías. Na páxina 100 di ali, di algo así, aunque en la Edad Media ya se llamaba como ahora, claro, él ve escrito na Idade Media con dous L's e pensa que hai que lelo a la castellana Valladares, seguramente ve escrito en latín con dous L's, pero di, aunque en la Edad Media ya tenía el mismo nombre que ahora, también se le llama Valadares, especialmente en la misma parroquia. Esto era en 1840, a un forastero, este non era originario de Vigo, sorprendíalle que os veciños de Valadares dixeran aínda Valadares cando a outra xente xa usaba a forma castellanizada, sobre todo desde o século XVII, desde que se crea o condado para os señores do couto de Valadares. Pero os veciños de ali, aínda no século XIX, dicían Valadares. O Concello de Vigo aínda continúa poñendo Valladares nos seus mapas, é porque dentro da propia parroquia de Valadares había certa oposición por parte do antigo director da asociación, como se chama a asociación, que é moi coñecida, de Valadares, bueno, é dicir, ás veces son asuntos persoais, ás veces hai topónimos que parecen problemáticos, en realidade non son problemáticos os topónimos, hai xente que é problemática en relación cos topónimos, non sei se... Sí, porque ás veces pasan esas cousas. Cando na transición, despois da morte de Franco, cando se intentou recuperar a toponimia galega, os nomes dos concellos galeguizáronse, como quen di, de gabinete, así sobre a marcha, pero había 3 ou 4 que creaban problemas. Un deles era o alcalde de Pontareas, que non querían, é dicir, que o problemático non era o topónimo Pontareas, o problemático era o alcalde. Ou, eu que sei, que máis, en Ribeira, que durante moito tempo estiveron empeñados en escribilo con V, en contra da grafía oficial, que era, bueno, son... Porque é probable que a xente identifique os nomes dos lugares, igual que pasa cos apelidos e cos nomes, como algo que ten que ver coa súa propia identidade. É dicir, a mellor a xente costalle, foi toda a vida, a xente cando di toda a vida, foi toda a vida de quen fala, pero o topónimo ten unha vida moitísimo máis longa que a da xente. Os que nos dedicamos a estudar a toponimia, pois precisamente buscamos. En realidade, estudar un topónimo é facerlle a biografía do topónimo, a historia dos rexistros escritos, porque en realidade a historia dun topónimo non é explicar só a etimoloxía, que é o que significa, senón como evolucionou a forma da palabra e a realidade que designou. É dicir, que ten algo de lingüístico, pero tamén ten moito de xeográfico, digamos, de unha ciencia xeográfica. Bueno, imos ver algúns dos... ou vemos as das... aquí que teño, bueno, estas cousas que comentei, de algúns topónimos de Vigo, que hai 41 lugares chamados Vigo no nomenclátor de Galicia. 40, é dicir, que non é exclusivo, este é o máis importante, naturalmente. Bueno, poño aquí a oposición a Civitas, porque aquí a cidade, porque en Roma ás veces distinguían os habitantes das cidades e, por outro lado, os habitantes dos vigos, é dicir, a xente dispersa no campo en pequenos núcleos. Bueno, a Vigo pásalle como a casa, casal, bueno, e moitos que foron cambiando de tempo. O topónimo máis antigo rexistrado daqui desta zona é o nome das Cíes. Non sei se é sabido, que xa ven nos clásicos grecolatinos, cunha forma un tanto extraña, porque aparece como Sicae, do latín Sicae, nunca sairía o galego Cías ou Xías ou Cíes. É dicir,
seguramente era sigue, con G, e eles asocian a palabra, o adxetivo sico, seco, e por eso escriben así, porque senón non daría este resultado. É unha palabra prerromana, sí, que seguramente significa o contrario, significa onde hai auga potable, porque bueno, hai inscripcións dunha divindade das augas que se chama Iove Sicuarios, bueno, esa raíz significa algo que pinga ou que gotea. O nome máis antigo das cías parece ser, porque todo o que ten que ver coa toponimia prerromana, o grao de certeza ou de verdade que temos desas cousas non é o mesmo que o que temos con outras que son máis coñecidas. Cando se fala de topónimos prerromanos, son sempre hipóteses máis ou menos ben fundamentadas, porque hai outros lugares que se chaman igual, etc., pero non hai o grao de certeza que temos para outras cousas. Bueno, puxen o das Sica porque son as máis antigas. O territorio aparece como terra de Toroño no primeiro milenio, aproximadamente ata o século XIII. Chámase Terra de Toroño todo o territorio que queda entre a Ría de Vigo e o río Miño. Na diocese de Tui, na antiga diocese de Tui, que chegaba a Viana do Castelo, porque media diocese de Tui quedou en territorio portugués e a final da Idade Media crearon a diocese de Viana, pero antigamente Tui ocupaba todo ese territorio. Por iso hai ese problema con ese filósofo Francisco Sánchez, o escéptico, que os de Tui dábano por un filósofo originario de Tui. El dice de si mesmo que é tudense, pero da zona portuguesa. En Barcelos teñenlle unha estatua con máis dereito que os de Tui, que durante moito tempo consideraron, porque ele efectivamente era da diocese de Tui, pero non do territorio de Toroño, que é onde finalmente quedou Tui, é dicir, o territorio diocesano que quedaba ao norte do Miño. Todo iso é terra de Toroño. Tiña un tenente, é dicir, un representante do rei, e figura con ese nome, xa digo, aproximadamente ata o século XIII, que xa empezan a usarse os nomes que logo serán as jurisdiccións. Vigo propiamente foi, no antigo réxime, eran 3 jurisdiccións. A de Fragoso, bueno, a de Vigo propiamente dita, que era unha vila, a chamada de Fragoso, que ven sendo un híbrido, case todo o antigo concello de Lavadores, aínda que tiña tamén unha parte, que correspondía a Bouzas, e eses, como sabedes, eses 3 concellos son os que forman o Vigo actual. É dicir, cando se creou o concello de Vigo no século XIX, non incorporara Lavadores nin Bouzas. Hai un libro titulado Terra de Fragoso, de Espinosa, Terra de Fragoso é o nome que tiña a xurisdicción antes da creación dos concellos no século XIX. O territorio estaba dividido en xurisdiccións. E entón, as xurisdiccións que integraron Vigo eran a xurisdicción de Fragoso, máis o Couto de Valadares, que chamábase Couto cando era unha parroquia que formaba ela só a xurisdicción, tiña un xuiz propio. Non sei se outras dúas parroquias, porque hai varias que estiveron bailando entre Bouzas e Fragoso. De maneira que non sei se en Matamá... Sí, é un libro ben coñecido, Terra de Fragoso, pero é un libro que parte da época da xurisdicción. É dicir, hai historia anterior e o nome con que aparecía era Toroño. Logo pasa a ser Fragoso. Unha cousa curiosa de Fragoso, non ten artigo, era Terra de Fragoso e Val de Fragoso. O Concello de Vigo creou unha avenida e puxolle de nome Avenida del Fragoso. Ese artigo é un invento de cando se creou a avenida, porque históricamente era Terra de e non do. Podía ter artigo, pero non tiña. Bueno, imos ver os nomes das... Terra de Fragoso era o nome, tanto desde o punto de vista eclesiástico, era arciprestado de Fragoso, e desde o punto de vista civil, xurisdicción. O río que forma o val de Fragoso históricamente chamábase río Sárdoma. E máis, a parroquia de Sárdoma toma o seu nome do nome antigo do río e non ao revés. E Sárdoma ven sendo un aumentativo de Sar, que significa río, é o mesmo que o río Sar. En Francia hai moitos ríos que teñen esta raíz. En Galicia, pois, o máis coñecido Sar e o Sarela. O de Lagares é unha decisión relativamente recente, do século XIX. Empezaron a chamarlle o río
polo nome dunha parte. Isto sucede con frecuencia. Moitos ríos teñen diferentes denominacións en diferentes partes do seu curso. Pero que o nome antigo era Sárdoma, fainolo ver non só a documentación, senón, ademais, outro detalle moi significativo e ben curioso dos ríos, que na parte alta, do curso alto do río, ten un afluente e unha zona regada por ese afluente na parroquia de Cabral que se chama Sardomela. É moi habitual que moitos nomes de ríos teñan como nome dun dos seus afluentes ou do curso alto un diminutivo do nome do río principal. O río Avia ten un afluente que se chama o Avión, o que dá nome ao concello de Avión. Dixemos antes que son de Lalín. O río Deza ten o afluente principal do río Deza, chamábase antigamente Dezón, de onde ven o nome do concello de Dozón. Acaban en on, pero son diminutivos, ainda que parece raro. O río Tambre ten un afluente que se chama Tamarela, é un diminutivo de Tambre. O río Tea ten no curso alto unha zona que se chama Val de Tielas. Tielas é un diminutivo de Tea. É moi habitual iso, de maneira que a relación que hai entre Tielas e Tea é a mesma que hai entre Sardomela e Sárdoma, e é o que nos garante que o nome prehistórico do río que forma o val era Sárdoma. Esta é unha curiosidade. En Alidrisi, un cartógrafo musulmán, ou del Ándalus, que ten uns mapas e uns libros de itinerarios a finais do XII e inicios do XIII, cando fala desta zona, porque ven navegando, pasa a desembocadura do Miño, e logo, unha vez pasada a desembocadura do Miño, fala moitos transcriptores de Alidrisi chamanlle a ría de Vigo ría de Tourón, porque encontran que alá, cara ao interior, creo que en Ponte Caldelas ou por aí, unha parroquia que se chama Tourón, e ese Alidrisi o que quere poñer é río de Toroño, é o nome que lle dá a ría de Vigo, porque Toroño era todo o territorio, se dixen, tudense ao norte do Miño, e chamalle río de Toroño por darlle algún nome á ría, porque Toroño era o territorio, non é o río de Tourón como figura en moitos sitios. Bueno, algunha cousa máis destes topónimos. Primeiro, empezando pola... É un mapa do concello, de maneira que as parroquias históricas que quedaron no centro figuran como centro, non as menciona. A primeira atestación que temos de Vigo é do século XI. É unha disputa entre os veciños de hoxe Canadelo, daquela Canedelo, porque é un diminutivo de Canedo, Canido, un lugar onde hai canas, e os veciños de Vigo, unha disputa polas lindes. Ese é o documento máis antigo onde se menciona este Vigo. Pero antes dese documento xa temos referencias a outros lugares como os que comentei ali. Bueno, vou dicindo cada unha delas. Teis é seguramente o máis enigmático dos topónimos dos nomes das parroquias de Vigo. É un topónimo prerromano, algún investigador estudou, non cree que é un hidrónimo que fai referencia aos regatos, é o máis escuro. É dicir, ten con certeza máis de 2000 anos de antigüidade, porque corresponde a unha lingua falada antes da chegada do latín. Bueno, vou pasar al Cabre, que ten... Alcabre ten esa terminación bre, presente en moitos topónimos galegos que se identifica con un celtismo que significa castro, e que os romanos latinizaban como Briga. Moitas cidades de territorios celtas chamábanse Iulóbriga ou Iulióbriga ou Miróbriga, non sei se a xente sabe. Como se chaman os habitantes de Ciudad Rodrigo? Son mirobrigenses. Miróbriga era o nome da... Ese Briga é a forma máis latinizada desta mesma terminación bre que hai moitos topónimos galegos. O raro de Alcabre é que teña un A antes desa terminación bre, porque outros moitos teñen O, tipo Landobre ou Castobre, moitos deles alterados, Castrobe, Landrobe, o Grove. O Grove aparece na documentación máis antiga en latín como o Cobre. Ese bre significa castro e ese oco, ese significa a punta. O Grove significaría algo así como o castro da punta da súa península, que é onde está.
Alcabre, si significa ese elemento bre, Castro, que será o alca inicial. Gerardo Sacao, que este, non sei se vos soa, un membro do Instituto de Estudos Vigueses, era un catedrático de latín e sabía de latín, publicou 3 libros sobre toponimia viguesa, algunhas cousas tamén, outras non tanto. Pensaba que o primeiro elemento de Alcabre tiña que ver cos cervos, esa raíz alc, que é a mesma de alce, pero todo leva a pensar que máis ben a raíz esa é arca, ou arco, que é unha das denominacións que teñen as mámoas e os monumentos megalíticos. Posiblemente faga referencia a un monumento megalítico presente ali, unha mámoa que hoxe xa non se conserva, como tamén fai referencia a unha mámoa o nome da madroa, aínda que existe unha planta que se chama erva madroa en galego. Esta madroa é a mámoa que teñen ali, aínda unha variante de madorra, que é un dos nomes que teñen os túmulos que cobren os monumentos megalíticos. Madorra, bueno, xa que a menciono vou parar, porque madorras tamén poden ser, en moitas zonas de Galicia, a denominación das dunas, que hai áreas onde se chaman madorras e madorróns. A praia da Madorra en Panxón, seguramente, recibe o seu nome por un monumento megalítico e non por unha, por algunha duna e non por un monumento megalítico, pero a palabra acaban confluindo. Alcabre. Así como de moitos topónimos prerromanos non hai certeza, ou polo menos hai vacilación para saber a que dúbidas, a que lingua se ascriben, estes que terminan en bre, non hai dúbida de que se asocian á cultura celta e ás linguas celtas. A cuestión do celtismo non me vou parar moito, pero se ven o caso podémoslo falar. Durante moito tempo existiu a crenza popular, imos chamar así, de que os nosos antepasados eran celtas, pero había, por outro lado, unha corrente académica, non precisamente irradiada desde Galicia, sino máis ben da Escola de Filoloxía Española en Madrid, Menéndez Pidal e os seus amigos, que tendían a negar a importancia do sustrato celta no noroeste peninsular, cando o admitían para outros territorios da península. É dicir, aí o que pasou, que houbo, por parte das institucións académicas, sobre todo mentre durou o franquismo, unha actitude claramente anticeltista por razóns que non tiñan que ver nin ca prehistoria, nin coa arqueoloxía, máis ben por razóns de tipo ideolóxico contemporáneo. Hoxe en día, a idea que se ten da prehistoria, desde hai uns 15 ou 20 anos, pero aínda continuará, está cambiando. É dicir, a idea que temos da prehistoria hoxe, tal vez dentro de 20 anos sexa outra distinta, porque están aparecendo, primeiro, todo é moito máis antigo do que se viña pensando, en xeral, desde as datacións de Atapuerca, por exemplo, están poñendo patas arriba as cronoloxías que se consideraban tradicionalmente, e logo pois, que apareceu unha ciencia coa que non contaban nin os arqueólogos, nin os lingüistas, nin os historiadores, que é a xenética de poboacións, que permite ter información da demografía da xente desde unha perspectiva que nunca se contara. É dicir, que nin os lingüistas, nin os prehistoriadores, e aínda se está, por decirlo así, aínda se está dixerindo esta nova información que procede desta ciencia. Bueno, a ver algún máis. Bueno, Sárdoma, xa comentamos, era o nome do río principal do mar. O Eifonso baixa do San Cibrán e empata no Sárdoma. O Eifonso é o que vai bordeando Beade cando mides na autoestrada que fai a circunvalación. Unha cousa cerca do río Eifonso. Propiamente, o río, chamase así, é un afluente do Lagar, é dicir, do antigo Sárdoma. Aparece na documentación medieval como de Afonso. Ese ei de Eifonso é a mestura coa preposición de ei. Digo isto porque Quique Costas, que agora fixo unha novela ambientada na idade medieval, ponlle de nome Eifonso
a un personaxe. O personaxe chamaríase Afonso. O ei aparece cando vai antes a preposición de. Non sei se me está seguindo. Pero xa que o menciono, aproveito para comentar unha cousa. Afonso, como nome persoal, pero tamén como apelido, está entre os 4 apelidos máis frecuentes de toda a diócese tudense. É dicir, hai varios apelidos característicos. No norte e no sur, porque en Portugal tamén é o apelido Afonso é característico do que eles agora chaman Alto Miño. Os Afonso que quedaron ao sur do río continúan sendo Afonso e os que quedaron ao norte pasaron todos a Alonso, pero eran antigos Afonso, como este. A xente que non é de Vigo tal vez lle pareza sorprendente. Aos que non somos de Vigo, o nome Alonso non é para nós un apelido común. Pero nestas áreas, sí, está entre os máis frecuentes. Non sucede noutros sitios. Cada territorio ten os seus apelidos, pois eso, é un típico de aquí, desta zona. Isto a conto de que viña do río Eifonso, un afluente. Chamábase así por uns muiños que eran muiños de Afonso. Bueno, e a rúa e aquela zona, porque son varias, en realidad son varias rúas, sí, de Eifonso, pero está tomado duns antigos muiños que eran de Afonso, que acabou dando de Eifonso, pero o nome que está presente aí é o mesmo Afonso, sin o el. Bueno, Castrelos é un diminutivo de Castro, non ten nada de particular, salvo que se alguén se dedica a buscar documentación antiga, verá que ata o século XIX conviviron a forma normal, chamémoslle senón Castrelos, cunha variante Crestelos e Cristelos, co R cara atrás. É unha particularidade da fala viguesa, viguesa do suroeste galego, as metáteses dos R's que tenden a ir á sílaba anterior, en vez de cabra, crava, ou en vez de pobre, prove, e que se manifestan na toponimia nunha rareza exclusiva desta zona que é o que no resto de Galicia din Congostra, que é un camiño máis fondo que o espazo que ten os bordes. A palabra Congostra nestas áreas chegou a unha variante Querincosta ou Queringosta ou Querincosta. Pois ese Querincosta e o R de Congostra foi indo para atrás, foi alterando, despois do N ou G alterase en K, nas zonas onde hai geada pasa iso, non din domingo, din dominco, por iso tamén Querincosta, non hai costa ninguna, era Congostra, pois acabou dando Querincosta, unha particularidade da fala viguesa. Castrelos, estes diminutivos, se un sitio se chama Castro, é porque hai un castro, pero se un sitio se chama Castrelo, pode ser que haxa un castro pequeno, pero pode ser un topónimo replicante de outro que se chama Castro, sin que haxa castro aquí, non sei se se me entende. Ás veces sucede isto, chamase topónimos replicantes os provocados por outro topónimo, de maneira que xa xente se pregunta se en Castrelos houbo realmente máis de un castro e en plural, pois ao mellor non, non sei, é un pequeno comentario porque digo que non sempre os diminutivos nos dan información, que decir, se hai un sitio que se chama, imaginemos, eu que sei, estou pensando, non os da miña terra, se un sitio se chama Filgueira, é un sitio onde hai fentos. Pero se un sitio se chama Filgueiroa, non é un sitio onde hai fentos, era o máis pequeno. Ao mellor ese nome ven como se fose a nova Filgueira. Porque ahora xa o saltei, pero cando na época medieval as vilas que procedían da antigüidade, moitas delas crearon núcleos de poboación satélites. Os satélites dunha vila chamábanse vilar, habitualmente. Pero dependían, moitas veces eran de xente da mesma familia da vila, a vila como un núcleo pequeno, non é a idea que temos hoxe. E creaba así satélites, pois moitos deses satélites levaban como nome un diminutivo do lugar originario. Por iso, o de Castrelos non sempre... Matamá. Creo que hai en toda España 19 lugares chamados, na área lingüística do castellano, Matamala. Mata é o feminino de mato, quer dicir bosque ou terras bravas, terras non domesticadas, non amansadas.
habitualmente poden ser de arboredo, entón un sinónimo sería touza, ou pode ser de monte baixo e un sinónimo sería bouza. Un par de palabras que fan referencia ao monte Bravo. Mata, má. E o adxetivo má, que é en castellano mala, non fai referencia á calidade, fai referencia precisamente á maleza. Mala no sentido de non domesticada ou non amansada. É dicir, de maneira que matamá significaría pois un bosque dificilmente transitable, por iso de má. En realidade, dificilmente transitable é o significado que ten fragoso. Terra fragosa é terra onde o relevo, a orografía, dificulta o tránsito. No norte de Galicia, fraga acabou significando bosque, pero noutras áreas unha fraga era un penedo. De maneira que, cando un sitio se chama fraga, temos que ter cuidado, porque a idea de fraga como bosque, que é unha cousa que irradia das fragas do Eume por aí, noutros sitios de Galicia non ten ese significado. É máis, hai eu creo que pertence a Vincios ou a Zamáns, un lugar que chaman a Fraga, están as casas debaixo dun penedo enorme. O penedo ese é o que dá o nome a Fraga. Digo porque, hoxe, se buscamos nos dicionarios, parece que o significado originario era o de bosque. Bueno, de maneira que matamá ven sendo casi un sinónimo de fragoso. É fragoso, eso de... Como era aquela cousa de por tierra fragosa perdí la carrera do vila vaquera de la Finojosa. Fragosa é difícil de camiñar por ela. Pois iso é o que significa matamá. Non é do verbo matar, naturalmente, é de mato-mata, e o má non é pola calidade, senón porque tamén os derivados de malo tamén significaban iso, terreo non traballado. A palabra maleza tamén é un derivado de mal. Sí, bueno, pero... No, sí, hai sitios que teñen un nome, un composto, e o segundo elemento é meá na túa zona, en Ourense, porque aquí sería meán, que é o castellano mediana. O que teñen de particulares os que teñen este elemento é que moitas veces permiten saber cales son os dous lugares dos cales está equidistante que provocaron o nome. A capital do concello de Nigrán, que se chama, para os forasteiros chamase Nigrán, para os moitos vigueses chamase Nigrán, pasan por ali, para os autóctonos chamase Vilameán, porque Nigrán é únicamente a parroquia que está un pouco máis distante. O lugar de Vilameán, é dicir, a capital do concello de Nigrán, é equidistante entre as iglesias de Panxón e de Nigrán. E Vilameán é a vila que está no medio. Do outro lado do Miño, entre Valença e Cerveira, exactamente no medio, hai outra freguesía chamada Vilameán, tamén, mediana. Moitas veces, os lugares que levan ese adxetivo permítenos saber desde onde ou cales son os referentes que permitiron considerala que está no medio. Ao mellor pode darse algún caso que un meá se altere en má, pero polo regular... A cea da má, cerca da Coruña. Vale. A cea da má é un falso... Conto. A cea da má. Hai un sitio na Coruña que a xente chama a Ceadama. E queda ao lado, ou cerca, hai unha parroquia que chaman Hombre. E eu teño visto na ponte do Burgos dous rótulos xuntos, a Ceadama e Hombre. E a xente escribían a Ceadama con H. Por aquí a Hombre e por ali a Ceadama. Nunha xeografía de Galicia dos anos de 1920 e tantos, de Carreras Candi, o que fixo a provincia da Coruña, que é Carreal Dao, decide que se a Ceadama ten que estar mal, efectivamente estaba mal o H, pero supón el que ten que ser a Ceadama, e é un erro del. A xente, sempre dixo, e está documentado, a Ceadama. Que é ese a Ceadama? É a cea de Ama. Ama era o antigo nome da ría que hoxe chaman Ría do Burgo. E Ama é unha palabra de orixe prerromana que significa auga, que está presente en Amaía, a comarca da Amaía, ou que está presente, ou Amaya, en Burgos, ou en outros, esas Amayas. É dicir, era a cea de Ama. Era un muiño nunha ría que chamaba Ama. E esa idea que era a cea de Ama
circulou na xeografía de Galicia de Carreras Candi e continuou difundíndose. Ás veces, este é un principio universal. Canto máis peregrina é a explicación de un topónimo ou canto máis contradiga o sentido común, máis se difunde. A xente encántalle. Pero, por exemplo, a Praza do Toural en Santiago, que está documentada desde a Idade Media que era o Toural. Pois alguén ocorreuselle, porque houve un tempo que era a Praza da Leña, houve alguén que dixo, non, teria que ser o Toral, porque ali había toros. Non, está documentado como Toural. Non hai volta. Ou algún máis. O Mesón do Vento. Pois é probable que é polo vento que sopra, non é outra cousa. Pero, quero dicir que se é unha rareza e contradí o sentido común, difúndese enseguida. A xente encántanlle moitas veces as cousas son o que parecen. Bueno, continúo cas parroquias. Coruxo, outra de orixe prerromana. Bueno, de momento de orixe prerromana vimos Alcabre, saltei Navia. Esta raíz Navia, na orografía designa concavidades. Pénsase, porque hai outras palabras que lle pasa o mesmo. Hai palabras que sirven para designar recipientes que tamén poden dar nome a embarcacións e na toponimia son depresións no terreo. Por exemplo, Dorna, a típica embarcación das Rías Baixas. Hai lugares que se chaman Dorna, están nunha concavidade. Pero unha dorna é tamén a barca e unha dorna hai sitios onde lle chaman a pía onde se lle dá de comer aos porcos. Dorna, en castellano, duerno e dornajo. É a mesma palabra. Pois hai xente que cree que a palabra nauis, a palabra latina, nao, a embarcación, tamén está emparentada con esta raíz que dá concavidades. Normalmente unha nava é un territorio. Nos dicionarios definen nava como terreno llano entre montañas. Aparece así no dicionario de castellano. É común o castellano, é máis, ten máis presenza a forma nava en castellano, pero con esta terminación ia, napia, aparece tamén como nome dunha divindade das augas na epigrafía galega, como unha deusa das augas. É dicir, ten que ver coa depresión do terreo, ten que ver cos ríos que circulan e, ademais, era o nome dunha divindade. Un sitio que se chame Navia ten que estar próximo á auga. Se non hai auga, non hai Navia. Navia repítese na toponimia de Galicia, Navia de Soarna, Navia de... hai moitas Navias por aí adiante, e a palabra, todas elas, é a mesma. Comesaña. A rareza, pois pensei que traía aquí máis... O curioso de Comesaña é que o rexistro máis antigo que se conserva aparece con a Camesaña, de principios do 12, pero logo xa aparece sempre con o come. Gerardo Sacao pensaba que era un sobrenome de persoa, un composto do verbo comer e a palabra saña. Por poder... Non, ás veces pode ser, eu que sei. Hai un concello na Coruña que se chama Mazaricos. Antes de que se documente como nome de concello, xa hai unha familia nobre da zona que se chama Pedro Aras Dito Mazarico. Era un Mazarico é o nome dun paxaro. Sábese que lle chamaban a esa xente así, porque algo tería parecido co paxaro, e logo acabou dando, é dicir, que ás veces un sobrenome sí que se consolida como topónimo, pero no de Comesaña xa sería un pouco raro, primeiro porque a palabra saña tampouco sería tan común. Oxe o que pensan, pero temos un único rexistro que o garanta, porque a partir dese xa aparecen con o, come, pero hai un documento de Melón onde aparece como Camesania e é probable, ou leva a pensar, que entón está emparentado con topónimos do tipo Cameixa e Camesella. Antes falei de que Comesaña é un dos típicos apelidos vigueses. O outro dos típicos apelidos vigueses é Cameselle. Hoxe así con E final, pero o topónimo de onde procede, porque Camesella é un lugar da parroquia de San Pedro da Ramallosa, en Nigrán. De maneira que tamén igual, se atopades alguén en Katmandú chamado Cameselle, podedes ter a certeza de que el ou os seus antepasados son orixinarios de Vigo. Ese Camesella é un derivado de Camesia,
hai Cameixa tamén, hai varios, eu creo que hai un por ali, pola zona do Carballiño, un Cameixa, bueno, se non vos soa, pénsase que estes Cameixa ou estes Cam, e o nome da parroquia de Camos, en Nigrán, que aparece como Camoes na documentación antiga, do nome desta parroquia ven o apelido do poeta portugués Camões, con desplazamento do acento, porque os portugueses en portugués non sobreviven facilmente dúas vogais abertas xuntas. Isto non sei se alguén está interesado, cando ían montar a IKEA en Portugal, os interesados na lingua portuguesa estábamos á espera a ver se decían IKEA ou IKEA. Porque, é así, pero non sei se existe unha cousa en internet que se chama Ciberdúvidas de Lingua Portuguesa, onde lle recomendan a xente que pronuncien IKEA tal como pronuncian os propios empregados, e non IKE, nin IKEA, nin IKEA como di a xente. Por que? Porque a tendencia do portugués é a ir cara aí, é dicir, cada lingua ten a súa fonotáctica, pois Camoes non sobreviviu ben en portugués e pasou a Camões. Foron eles os que alteraron o acento, porque senón a evolución normal acabaría dando Camos como o nome da parroquia. E xa que aproveito, isto non ten nada que ver, pero aproveito. E hai un enigma etimolóxico en castellano. Hai unha clase de mazás que se chaman en castellano camuesas, en galego camoesas. É o xentilicio de Camos, proceden de Camos. Para os etimoloxistas do español, se buscades no dicionario de Codorminas, dedícalle 4 páxinas e non chega a ninguna conclusión, cree que pode ser un xentilicio, pero os filólogos portugueses a ver se nos dan a solución. Pois é un derivado dunha parroquia non portuguesa, senón de aquí. As mazás camoesas son mazás de Camos. Non hai outra explicación. Bueno, sigo con estas. Navia tamén prerromano ten referencia a coruxo. Hai un peixe que se chama coruxo, pero é pura coincidencia. Quero dicir que hai outros topónimos emparentados en zonas moi no interior onde non hai nin asomo de peixes nin nada. Pero hai unha raíz cor, habitualmente aparece como car, pero hai unha variante con o, a ver, que significa pedra, ou eso consideran que significa, pénsase que significa pedra. A raíz indoeuropea, eu que sei, todas estas, carrasca, carroucha, ou carnota, moitos destes non. As carneiras en Matamá non teñen que ver con carne, aínda que pareza, senón con aqueles penedos que aínda se ven ali, é un sitio de pedra. En realidade, esta raíz indoeuropea, car é a mesma que dá o inglés hard, duro, dureza, bueno, é dicir, é ben coñecida. Coa variante, pois algún penedo ou algunha pedra que daba nome a coruxo. Outra palabra prerromana, olla, tamén, bueno, aquí figura olla, o nome oficial é San Miguel de Olla. Se alguén de vos consulta topónimos na Wikipedia española, parece que teñen aí unha campaña contra a toponimia galega, non sei se alguén de vos o viu, porque decidiron obedecer a Real Academia Española na ortografía do ano 2003, recomendaba que cando el castellano tiene un exónimo para unha localidade que ten outro nome noutra lingua, recomenda que se debe usar o exónimo. É dicir, que se o castellano tiene Orense, pois en castellano hai que usar Orense e non Ourense. Esta é a recomendación da Academia Española. Na práctica, a xente, porque tamén hai por aí, hai en internet bases de datos, bases de datos ou aplicacións que se dedican a estudar o uso do español, o 98% da xente que ten que escribir Sanxenxo, escribe Sanxenxo. Eso é na Wikipedia. O nomenclator de Galicia, que é onde se recolle a forma oficial dos topónimos, os que son parroquia figura entre parénteses cal é a advocación parroquial, pero é a advocación, non forma parte do topónimo. O que sí que sucede é que hai parroquias onde o santo forma parte do topónimo. Para estes é o que chama un axeotopónimo, un topónimo formado con un nome de santo.
e outros é simplemente advocación, de maneira que, cal é o nome de Bembrive? Bembrive. Ten Santiago por advocación, pero Santiago é só o santo da parroquia, pero non forma parte do nome. Non forma parte do nome. Pero se alguén de vos podedes consultarlo, buscades na Wikipedia, calquera cousa, pon, imaginade, Coruxo San... Cal é o santo de Coruxo? San Salvador. No, San Lorenzo non. Fan a festa de San Lourenzo, pero o santo é outro. Cal é? Debe ser Salvador. Creo que é San Salvador. Porque non sei se é sabido, Coruxo era o porto de Celanova. Non sei se é sabido isto. Todos os mosteiros de certa importancia na Idade Media tiñan saída ao mar. Con frecuencia tiñan un priorado ou unha granxa na costa. A vila de Marín naceu porque era o priorado de Oseira. O porto de Marín era a saída ao mar dos vieitos do mosteiro de Oseira. O porto de Coruxo era a saída ao mar do mosteiro de Celanova. E cando o mosteiro de Santo Estevo das Cíes, pasou a depender de Celanova, gobernábase desde Coruxo. É dicir, que ás veces este tipo de relacións producen consecuencias no léxico. Os hórreos en case toda a zona que vai de Vigo cara ao sur, a denominación habitual é canizo, caniso. Nalgúnas zonas ten outras variantes, pero en Coruxo, en parte de Coruxo, convive con canastro, que é a forma común en Celanova. É dicir, que ás veces a relación con un mosteiro no interior condiciona o léxico das zonas. Bueno, e agora volvo dos santos. San Miguel de Olla. San Miguel forma parte do nome da parroquia. Olla a secas é Santa María de Olla, o concello que queda ao sur de Baiona. Pero é dicir que ás veces hai parroquias que o santo forma parte. A xente non sempre é respetuosa con estas cosas ou non sempre o sabe. Por exemplo, eu vivo en Gondomar. A parroquia que os vigueses chaman Donas, os gondomarenses chaman Santa Baia, ou Santa Baia das Donas. O santo forma parte do topónimo. Santiago de Compostela forma parte do topónimo. Hai outros sitios onde é simplemente a advocación ou o santo. Pero no caso de San Miguel de Olla debería figurar San Miguel de Olla. E tamén en Santo André de Comesaña, o Santo André, que a xente di San Andrés, non din Comesaña. Non dicen Santa Baia del Cabre? No, a Santa del Cabre é Santa Baia, pero o nome da parroquia é Alcabre, non vai incluído, por iso comentaba eu isto. En cambio, se consultades na Wikipedia en castellano, non sei por que lles entrou esa manía, e se un busca Alcabre, e pon llamado oficialmente Santa Baia del Cabre. Non é certo, non sei onde sacaron iso. Sin embargo, San Martiño de Colla sí. E a parroquia é Colla tamén, é só Colla. É dicir, ás veces o santo forma parte do nome da parroquia e outras veces non. Ou non. Pero é a parroquia. Bueno, claro, aquí non me ven Colla, que debería figurar. Tampouco ven Bouzas, válgame Deus. No, é a Cela, isto é no Galiñeiro. Non, pero bueno, as salgueiras son lugares. Que é a salgueira? Salgueira é un colectivo de salgueiros. Cando un nome dunha árbore é masculino, o feminino correspondente tende a ter valor colectivo. De maneira, onde hai salgueiros, salgueira. Tamén hai unha planta pequena que chaman erva salgueira, pero habitualmente, se un sitio se chama salgueira é porque hai moitos salgueiros. Tamén falta, aquí onde estamos, San Tomé de Freixeiro. San Tomé, non Santo Tomé, que é unha forma semicastelanizada, tal como figura ali na casa que hai. Non hai unha casa aí entrando para a Pastora que aínda conserva o rótulo San Tomé. Castellano Santo Tomás, pero en galego San Tomé, non Santo. De Freixeiro e non do, como ás veces se escoitaba, de. Beade é un nome alto medieval derivado dun nome persoal, Beatus. Como podemos saber en que época estivo de moda o nome Beatus, deixou de estar de moda arredor do ano 1000,
Entón, podemos ter certeza de que o topónimo tivo que nacer pois, antes desa época. Un individuo chamado Beatus ven da forma do xenitivo, Beati, que quer dicir de beato, de un fulano chamado así. Bembrive é un nome, bueno, Bembrive, noutras zonas de Galicia, antes falamos dos R's que van cara atrás, noutras zonas de Galicia, ou de outras áreas, porque en León tamén hai un Bembrive, o normal é que o R, porque ven de bene vivere, vivir ben, é o que se chama un nome augural. O sitio seguramente tiña outro nome previo, e cando o rei Afonso VI lle concedeu este lugar ao tenente de Toroño, pois impúxolle ese nome. Ás veces os reis cambiaban o nome ás localidades que eran señorío real, é dicir, el era o señor da localidade. Coñecemos o nome de Baiona, o nome da Guarda, o nome de Salvaterra, o nome da Coruña, algúns destes son imposición dos reis na Idade Media. Bueno, ahora xa me perdín, con cal estaba? Que propiamente significaba bene vivere, é que lle chaman un nome augural, para que dea boa sorte, vivir ben, propiamente é o que significa, vivir ben, bene vivere. San Pedro de bene vivere como palabra, los 1500 son así, después fue evolucionando ahora Santiago de Bembrive, non cambiou con a normativa, pero respetouse esa forma así que ou diplomada ou evolucionada. Sí, mantemos, cando se oficializa unha forma, respétanse as formas locais. Se houvese aquí ninguén di Bembrive, é Bembrive para todo. Sí, claro, o de Val do Dubra é Bembibre, ten o R no seu sitio. E aquí cambiou, pois, respétanse as formas. É que se repite bastante, son topónimos relativamente tardíos, bueno, tardíos de alrededor do ano, teñen 1000 anos de antigüidade, pero non veñen da antigüidade. E é o que se chaman topónimos augurais, que dean boa sorte, como cando lle pon vista alegre a xente a un sitio ou algo así. Pero xa digo, Santiago de non forma parte do nome. A parroquia chamase simplemente Bembrive. Santiago é a advocación. Que teño un recado pregunta de unha persoa que non ten nada que ver ca zona de Vigo, perdón, vale? Pero unha persoa que non podía vir díxome, por favor, pregúntalle polo río, polo regato Brul con dobre L... Hai un río famoso. Hai un río famoso chegando ao Ribeiro, e Brul con L só. Aí hai un problema da rotulación que lle puxeron dous L's, alguén que lle deu por aí, parece catalán, sí, porque Brull, aquí que non di. Na lei de normalización lingüística hai un apartado cando fala da toponimia que di, unha das cousas di, que os nomes de lugar galegos terán como única forma oficial a galega. Isto foi unha fortuna que Galicia conseguise semellante cousa, porque no resto dos territorios do Estado a toponimia é competencia municipal. Pero en Galicia, como había problemas precisamente con algúns dos alcaldes que comentamos antes, pois os legisladores de turno decidiron evitar problemas e concederlle a potestade de instaurar as formas oficiais ao goberno da Xunta, pois iso resolveu moitísimos problemas. Pero onde di que os topónimos galegos teñen como única forma oficial a galega, logo di unha liña, un parágrafo que di as autoridades públicas velarán porque a rotulación e a non sei que respete, velarán, eso que se chama un futuro, as calendas grecas e algún día farán algo porque non sei. Entón, con moita frecuencia, quen se encarga de facer os rótulos, é dicir, é a propia empresa que fai os rótulos, quen ten que tomar as decisións, non se sabe moi ben como, pois ese río Brull, con dous L's, puxeronlle eses dous L's así, está documentado desde a Idade Media, era Brull, é dicir, non... Pensei que me ia despreguntar por outro río, ahora que tamén xa... Antes comentei isto de canto máis peregrina unha explicación. O río Verdugo. Circulou por aí a cousa de que tiña que ser Verduxo. Como no rótulo pon Verdugo, canto máis contradiga o tal, máis... Igual que se di sabugo e hai derivados sabucedo, sabuguido, etc. Hai verdugo e hai verducido, verducedo, é dicir, non, nada de verduxo. É verdugo, con geada dirán verdugo,
pero non é verduxo como circulou por aí. É outra destas cousas que ás veces circulan. Bueno, ás veces teñen razón. Por exemplo, ese monte que se ve, non sei como estamos agora, ese monte que se ve despois do outro lado da ría, por riba de Domaio, bueno, a famosa cousa do Xaxán e do Gagán, porque hai unha parroquia en Lalín, Xaxán, e esa sí que é Xaxán, pero este está documentado como Gagano e como Gagán, e parece ser que era Gagán e con geada Jaján e logo Xaxán. Ás veces sucede. Moitas destas hipergaleguizacións a partir de un xe que non era xe, senón que era un iota, son máis recentes do que pensamos. E vou vos dar unha que a mellor soavos. O gorxal. Aí na zona de... Chámase gorga a unha plantiña, un parásito, ou jorja nas zonas con geada, unha planta que é como uns fíos, a ver a quen lle soa, é como uns fíos que se enmarañan, por exemplo, nos toxos ou nas xestas, ás veces, pero como fíos moi finiños, ou medio laranxas ou avermellados. Bueno, é unha planta parásita que se chama gorga, en portugués tamén, gorga, un lugar onde abunda a gorga, é un gorgal. Aquí a xente parecíalle, como con geada, era jorjal, pois hipergaleguizouse en gorxal, e dicíase gorxal e teria que ser gorgal. Queda pola parte de abaixo do Meixoeiro, na estrada bella que ia para Madrid, antes de que fixeran a tal, nas casas baratas esas. Bueno, a ver, conto outro destes e logo casi mellor respondo a preguntas vosas por un concreto. Aquí ao lado tamén, o chouzo. En calquera outra zona de Galicia sería chouso. Pero aquí pensouse que era unha forma seseante, porque chouso quere dicir pechado. Unha cousa chouso, unha chousa é unha... Na miña terra, o que aquí se chama unha tomada ou unha... É dicir, pedazos de monte, pedazos que se lle gañan ao monte para cultivalos. Na miña terra o habitual é unha chousa, cando están cerradas. Aquí, como é zona de seseo, pois pensouse que era chouso era un seseo e chouzo. E o mesmo pasou cas cíes, agora xa están consolidadas de hai 200 anos, pero o C das cíes é tamén unha corrección pensando que era un seseo, porque a evolución normal deses sigas, que supoñemos que era a forma antiga, daría sías, que é como aparece na documentación, o mosteiro de Santo Estevo de Sías, chamábase así, Santo Estevo de Sías, o que está na illa do Medio. Bueno, a ver, algunha pregunta, porque isto... A ver, veña. Valadares, eu quería saber desde cando se considera ese nome, de que época? Medieval, románico ou despois? Non. Primeiro, é unha palabra latina, é derivado de balado. Na propia parroquia de Valadares hai un lugar que se chama A Balada e varios outros. Que o caracteriza... Ahora comentamos. O que caracterizaba ese lugar era a abundancia dos muros de pedra. Entón, un plural de balado é un baladal. Como xa hai outro L na palabra, o L final alterase en R, baladar. Pero... A Garrida, a ver que comento algunha destes femininos, porque hai xente que pensaba que a Garrida é un nome, podía ser unha propietaria, pero non, moitos femininos deste tipo son un adxetivo formado a partir do nome dun propietario masculino. Unha familia medieval importante de Vigo e de Bouzas eran os Falcón. Hai unha zona chamada a Falcoa que ven sendo equivalente a de Falcón. A Garrida é a de Garrido. A Simona, tamén en Valadares, é a de Simón. De algúns destes temos, no caso concreto da Simona, consérvase a documentación do pleito que deu lugar a ese nome, porque tiña un nome previo, non recordo cal era, pero pasou a ser propiedade dun tal Simón. Bueno, cal dixer... Bueno, a Sobreira é pola árbore, un sitio que se chama a Sobreira. No mapa o plano do Vidraza, paradas con Valadares, é un pouco máis separado, Valadares. Bueno, a ver, é que aí o que pasou foi que cando no século XVII o rei lle concede a un... Porque estes señores, os
non sei como se apelida, pero bueno, a familia que exercía o señorío, porque era unha familia, é un couto señorial, Valadares. Había unha familia que eran os donos. Ben, pero tiña antes outro apelido, bueno, igual. Mira, a Riosa, por exemplo. Ese, de entrada, non o sei. Ten pinta de... Lavadores. Bueno, que non sei sabedes, de case todos os libros das parroquias publica o Servicio de Normalización Lingüística do Concello de Vigo un libriño sobre a toponimia. Hai algunhas que están publicadas xa e outras que non están. O de lavadores xa o publicou hai bastante tempo Iván Sestai, un libro... Pero, curiosamente, Sestai, cando se trata de falar do nome da parroquia, dubida, non acaba de atreverse. Lavadores é un axente do verbo lavar. Hai unha parroquia chamada Lavadores tamén na cidade do Porto, en Portugal. Hai outros lavadores por aí. Digo, Iván Sestai, se se pon reticente con que teña que ver co feito de lavar a roupa, di el, que era unha actividade habitualmente feminina, entón non ten moito sentido. Debe ser un lapsus que lle entrou aí a Sestai. Non, pero non entendedes. Un lapsus, porque na época medieval non había... lavadores era masculino e feminino. Por eso se di avesta ladrador ou miña señor, din nas cantigas medievais. Eran as lavadores, seguramente, pero tiña que ver co oficio, porque hai moitas parroquias, bueno, non moitas, pero ás veces o nome dunha parroquia ten que ver co oficio mayoritario dos seus habitantes. Eu vivo en Peitieiros, en Gondomar, durante un tempo eu pensei que Peitieiros, porque hai un tipo de cardo que se chama peite, e eu pensei que tiña que ver con esa planta, ata que descubrín pola documentación que eran fabricantes de pezas para teares. Hai unha peza dos teares que se chama o peite, e os peitieiros, unha zona da parroquia de Morgadáns estaban especializados en fabricar esas cousas, e é o nome do oficio. Outra parroquia de Gondomar, que é Borreiros. Borreiros é a xente que trata con cera virxe, é dicir, son cereiros. Ou, é dicir, que ás veces os nomes das parroquias son o oficio dos habitantes. Bueno, a ver que me queda algunha destas. Salláns é a única parroquia viguesa que non está en Fragoso, sino que xa está na boca de Miñor, pero forma parte de Vigo. Vende un nome persoal, Sanila, Sanilanis, un nome de orixe xermánica. E un comentario que quero facer aquí acerca destes nomes. Ás veces, cando un lugar ten un nome de orixe xermánica, que se dice un nome asociable aos suevos e aos visigodos, a xente tende a pensar que son nomes desa época, do século VI, do VII e do VIII. Bueno, pero vendo a documentación daquela época, vemos que en tempo dos suevos e dos visigodos non eran tan frecuentes os nomes xermánicos, suevos e visigodos, como 200 anos máis tarde, a partir do século X, cando se pon de moda nos reinos cristiáns do norte unha ideoloxía que xustifique a guerra contra os musulmáns. Non contra os árabes, eran tan españois como os do norte, pero tiñan como religión o Islam. Entón nace esa ideoloxía de reconstrucción do antigo reino godo de Toledo. É unha especie de xustificación para ir saquear aos veciños do sur. E precisamente cando se desenvolve esa ideoloxía empezan a poñerse de moda os nomes de orixe xermánica, de maneira que nomes tipo Gondulfo, Randulfo ou moitos destes que asociamos aos suevos e visigodos en realidade son posteriores. Non todos, pero moitos son posteriores. Sanila, Sanilanis, en cambio, este é dos antigos. É dicir, é probable que este topónimo sexa anterior ao século VIII, e non como outros, tipo, bueno, non aparece por aquí. Hai outros que veñen de nomes persoais que son posteriores. Alguna pregunta máis? No primer libro que se publicou da toponimia de Fragoso, ven precisamente unha introducción túa. É un traballo que fixo de Iván Sestai, moi bo, un traballo de campo de anos. O de Colla. De Colla, sí. E recupera unha tradición moi importante en Colla,
Eu como nativo de Colla coñezo como nos roubaron a toponimia, como nos roubaron os lugares, como nos roubaron casi todo. A identidade, nos quixeron roubar. No, é que efectivamente, sí. Pero non foron capaces nin serán capaces. Por exemplo, a famosa Praza da Miñoca, que carallo de Miñoca? Si sempre foi pois, un cal, o lavadouro de arriba, o lavadouro de abaixo, os pozos. Vamos a ver, entonces, por exemplo, eu sempre fago fincapé nisto de recuperar esa toponimia. Se os veciños queren, agora que existe unha legislación, a Lei de Protección do Patrimonio Inmaterial, hai a lei estatal e a máis a da Xunta. Con esas leis, os propios veciños poden demandar a autoridade que fose que impuxo un nome novo, que sepultou un tradicional, pois poden demandalo porque é unha agresión ao patrimonio. Antes non había unha lei que nos amparase. E efectivamente en Colla non só transformaron o espazo, senón que tamén transformaron os nomes de denominalo. Antes falei de topónimos de repertorio, ou de andar poñéndolle nomes de municipios da provincia, e alá, non, pero é que era mellor que lle conservar. O máis normal sería que conservaran o sitio. En tempos de... Eu non sei cando foi, eu creo que aínda o alcalde era Castrillo, a Asociación Galega de Onomástica, a Universidade de Vigo e o Concello de Vigo asinaron un convenio de protección da toponimia tradicional onde se decía de que unha nova vía pública ou praza ou non sei que se instaurase, en primeiro lugar se atendería a ver cal era o nome tradicional do lugar. Bueno, firmárono, obedecerono no Pau de Navia, que conservaron aí as teixugueiras, non sei que, pouco máis, porque outros se negaron, pero inmediatamente despois tiñan outro en Ramón Nieto, outro plan semellante, e ali o Concello xa non só... Bueno, esta é a información que me chegou a min por vías, decir, tampouco teño certeza absoluta, pero estou convencido de que é así. Non só non obedeceu iso que firmara, senón que negociou con xente de ali os nomes de algunhas vías, porque hai esa cousa de poñolle o nome do teu sogro a esta rúa e non sei... Ás veces suceden estas cosas así de... Os volcáns sempre foron os campos da Fontaíña, e seguirán sendo toda a vida, inda que a población alóctona que vive a Colla non conoceron eso, pero nós temos que transmitir. Bueno, o de Colla máis coñecido é o famoso asunto do colexio de... Bueno, é máis da Igrexa do Rocío. Que rocío é? En galego existe a palabra resío, que é un... vendo latín residuum, que é propiamente é a marxe que queda nas extremas dunha propiedade que non se cultiva ou nunha vivenda, o espazo que queda onde caen as pingas do tellado e a propia parede. Bueno, é dicir, é unha franxa de terra reducida. Resío, que en castellano sería residuo, non ten nada que ver coa palabra castellana rocío. Pero cando empezaron a urbanizar, xa, primeiro crearon unha capela que lle puxeron Virgen del Rocío, que xa, porque ás veces é intencionado. A Rúa do Areal propúxoselle nos anos 40 do século pasado chamarse Concepción Arenal. Que se fai neste... Decir, non castelanizan o topónimo, pero botan man de algo, outra cousa parecida, porque Concepción Arenal, que era ferrolana, o seu apelido seguramente en orixe era tamén Areal. Pero bueno, entón en Colla primeiro crearonlle esa capela do Rocío a partir de un lugar que se chamaba o Resío, que non tiña nada que ver co Rocío. E logo, iso provocou o nome do centro escolar, que tamén se chama do Rocío, e todo procede. Coa Virxen. O Rocío, vai uns anos. E agora estáse loitando polo Rocío. Bueno, pois pódese reclamar, porque xa digo. As escrituras... Está ben. Xa é segunda vez. Xa é segunda vez, non, poño así. A ver, Zamáns é dos máis raros. Zamáns aparece na documentación máis antiga como Samanos. É probable que sexa un desplazamento do acento. Se fose Sámanos, sería o mesmo que Samos. Samos en Lugo.
Se non é o mesmo e son dúas derivacións, é probable que teñan a mesma raíz. Chámase, en Asturias, sobre todo, e en León, repítese bastante o topónimo Sama, Sama de Langreo, non sei se vos soa, Sama, é unha palabra prerromana, e pénsase que o significado é algo así como a altura de onde baixan as augas, ou porque ten valor hidronímico, pero tamén fai referencia á altura, e ten un significado semellante a outra raíz, a ver como me explico, un monte que pecha o Miñor cara ao sur, hoxe chamase Monte Cereixo, achando Cereixo, non sei se alguén de vos ten oído falar dela. Antes da Groba, entre o Val e a Groba, hai outro monte. Ese aparece na documentación antiga como Gerasio. O que hoxe se chama o Parque do Xurés, en portugués do Xerés, aparece como o Guerensis, ou outras variantes na documentación antiga. Están emparentados eses dous nomes e significan algo así como a altura de onde baixan as augas. Bueno, para este Sama, pénsase que teñen o mesmo significado. No caso concreto de Zamáns, probablemente era xente que vivía no Galiñeiro e que baixou, como sucede en moitos castros antigos. Unha curiosidade para estes castros. O pé do castro do Trega, mirando cara ao norte, a primeira aldea que se ve, chámase Cibidáns, na parroquia de Salcidos. Que é ese Cibidáns? Quibitatanos, porque a cidade era o castro, son os que baixaron do monte e instaláronse, onde? Pois ao lado. Ao lado de Zamáns, dentro da parroquia de Zamáns, aínda, hai un lugar que se chama Cidáns, xa casi contra o Cubi. Pois son tamén quibitatanos, é dicir, os que vivían no castro. Bueno, o que digo do río Zamáns, hoxe chamanlle río Zamáns ao brazo norte do Miñor. Na documentación antiga chamábanlle Miñor ese río. O de chamarlle Zamáns é probable que teña que ver co municipio de Vigo, porque está dentro do concello de Vigo, poñerlle de nome o nome de outra xurisdicción, é dicir, que lle cambiaron o nome. Históricamente o Miñor era ese brazo norte, o que ellos se chaman Zamáns. A ver, algunha máis, sempre me... que non falei de Candeán. Candeán, aí no libro que se publicou, porque tamén se publicou un libro sobre Candeán, en cambio non se atreve a comentar o nome da parroquia ou dá dúbida entre varias. Hoxe non dubidamos, vende un nome persoal Cándila, Candilani. Cándila é un nome destes de orixe xermánica, non ten nada que ver co pan candeal, como, imagina, vende un nome persoal Candilani, Candeán, non propietario. Sábese o que significan estes nomes de orixe xermánica, pero vamos, eu ni non sei, a xente non sabía, tamén esta é outra cousa. Todos os nomes teñen un significado, pero os nomes transmítense sin saber o significado. E mesmo cando coinciden con palabras comuns, a xente non o asocia, é dicir, a xente non asocia o nome de unha persoa chamada Dolores ás dores, ou non asocia, en latín Claudius, que era un nome relativamente común, Claudius quer dicir coxo, non lle puñan coxo de repente a un fillo, é dicir, é que non asociaban xa unha cousa ca outra, digo, polo dos significados. Pois, eso, Cándila, non sei, algún significado tiña, podemos miralo, pero non... En cambio, Candán e outros son derivados de cándano, tamén é palabra prerromana, pero que sobrevive en galego como un nome común, cando, que é materia vegetal para prender o lume. Está emparentado co verbo latino candere, candente, todo isto que arde, pero con canda, candán, en galego dicimos cando, pero en Asturias din cándano, para a mesma palabra, somos madeira miúda para prender o lume. Porque seguramente tamén hai sitios, antes falei da ramallosa, os derivados de ramallo, etc., normalmente son sitios onde se apaña leña miúda. Aquí en Coia, no barrio do Areal, hai un sitio que se chama A Candeira, pero non está claro que se esa, como dices ti, de leña miúda, como que pode ser un topónimo de unha persoa. A ver, a Candeira pode ser de alguén de algún sitio chamado Canda ou así. Eu de entrada, se un sitio se chama A Candeira, tendo a asocialo a isto, aos candos, é dicir, onde se colle leña. Pero
ás veces hai topónimos derivados de Candea, porque ahora lembro un en... eran Baladares ou en... bueno, ás veces nas herdanzas deixaban unha propiedade, deixaban directamente así, para la luz de la iglesia parroquial, é dicir, a renda, o produto que producía unha terra, eu sei, se estaba a patacas, de vender esas patacas, a renda que producise, destinábase ás candeas, é dicir, ás velas da iglesia parroquial, e ás veces hai sitios que se chaman non sei que da luz, non sei que das candeas, pero cando é candeal ou candeán, eu creo que eso ten que ver. Se chama Parque García Picher. Bueno, este é o que pasa habitualmente, de sustituílos. Bueno, sí, no, vou a calquera. Bueno, Peinador é un apelido, como é sabido, é o apelido dos Peinador, que cederon as terras para que se fixera ali, é dicir, os mesmos do balneario de Mondariz. Cabral é un colectivo de cabras, igual que... porque ese al é colectivo. Unha particularidade de Cabral, é un apelido relativamente común no norte de Portugal tamén, e non hai un topónimo que o produce. É probable que os Cabral, os apelidados Cabral do norte de Portugal, teñan orixe neste Cabral. Non teria que ser Craval. Bueno, volvo agora. Estes R's que van para atrás, ás veces prosperan e ás veces non. Xa comentei antes, Castrelos, a todos nos parece normal Castrelos, ata o século XIX vacilaba entre Castrelos, Crestelos e Cristelos, e finalmente impúxose Castrelos, non sei moi ben por qué, porque o máis popular sería que ten o R cambiado. E hai outro Cristelos en Tomiño, unha parroquia de Tomiño, de onde veñen os cristaleiros, que parece... En orixe eran cristeleiros son habitantes de Cristelos. Pero ese Cristelos, que parece que é un diminutivo de Cristo ou algo así, non, é outro Castrelos, co R cambiado de sitio, como pasa aquí habitualmente, etc. O famoso asunto do Monte da Guía, que así tan... Outro parecido ao de Verdugo que dixemos antes. Eu tamén teño oído, non sei quen decía, se era o Monte da Guía. Non, é da Guía, e sempre se chamou da Guía, precisamente porque servía de guía para enfilar, as enfilacións, visto desde o mar. Cando lle puxeron, cando se creou a capela e todo eso, xa previamente se chamaba da Guía o sitio. Pero Nosa Señora da Guía, no litoral, haino por moitísimos sitios. É dicir, ten que ver, decías eso de, tamén por buscarlle os 4 pés ao gato, ou como se diga. O Niño da Águia, aquel famoso. O famoso niño, tamén. Outro comentario tamén. Niño da Águia. Nun famoso libro do ano 1977, Toponimia gallega e leonesa, de Abelardo Moralejo, di ali que o topónimo Niño da Águia, que hai 4 distintos, e o máis importante deles, que é onde teñen a cerámica ou a olería de Niño da Águia, resulta que ali non din Niño da Águia, ali din Nodaega, pero non queren cambiar o nome porque xa é nome comercial vinculado á súa cerámica, entón, pois, pero ali din Nino e non din Niño. Bueno, hai, creo que son 4 lugares, e de algún deles, non sabemos de cal, di Moralejo, que se alterou en esa atrocidade el Niño de la Guía. Eu que levo manexando nomenclátores, o único sitio onde me aparece el Niño de la Guía é nese comentario de Moralejo. Non me volveu, chamáballe Niño da Águia. Debe ser unha ocorrencia que lle deu a alguén. Perdón, eu cheguei a ver. Pero onde? Sí, porque a miña nai de Sanresa, de Parada de Sil, vale, e eu cheguei a ver. Pero no rótulo. Era no rótulo. Prometido, igual que ves que vi en San Frenco, e Corujos e outras cousas, a miña nai da zona, eu cheguei a velo e Chandrejas e cosas así. No, Chandrejas sí, no. Chandrejas sí, pero el Niño de la Guía, no rótulo. De la mamá, sí. La mamá, sí, eses coñecémolos. No, ese sí, estes son coñecidos e outros. La pela, que poñen la pela.
Ou... Sí que hai, pero... Chandrexa de queixa, xa que o mencionas. No, pero igual. Ah, bueno, pues un para os de parada. No, pero bueno, é igual. Vou comentar deses, a ver, unha cousa. Parada de Sil, e non do Sil. Os nomes dos ríos antigamente non tiñan artigo. Se alguén consulta a documentación medieval, pon, e vai ferir en auga de Miño, non do Miño. Por iso se chaman Castrelo de Miño, porque agora Valenza do Miño é unha excepción porque é do distrito, aínda que o nome oficial é Valenza Seca. Pero é, exactamente, Castrelo de Miño, o Salvaterra de Miño, Antas de Ulla, Valencia de Sil, pero tamén fora de Galicia, Aranda de Duero, en catalán igual, Esplugas de Llobregat. O raro é cando lle poñen artigo. Os asturianos puxeronlle agora, non sei que lle meteron a un del non sei que, antigamente non tiñan, era Cangas del Narcea, meteronlle ese del é un invento recente, porque históricamente era de Narcea, porque os Ponte de Lima, ás veces os portugueses tamén ten problema, os propios de Ponte de Lima din Ponte de Lima, pero xa teño visto por aí unha furgoneta que pon Ponte do Lima, é unha invención, os nomes dos ríos non tiñan artigo antigamente. Chandrexa de queixa, chandrexa é plano de eclesia, chan de eclesia, é dicir, chan da igrexa, e queixa é o nome da serra de Queixa. A ver, algún máis, algunha curiosidade que sempre hai? A ver, que antes xa quixeche levantar a mano. Desde aquí. O Pousafoles, vas falar do Pousafoles? Sí, por exemplo, Pousafoles sería a que queda enfrente da baixada do centro comercial. Pola parte de arriba do Regueiro. Está documentado. A ver, vou comentar unha cousa deste Pousafoles, porque a veces a xente di, eu teño oído a xente da Salgueira ou de por aquí, é que aí pousaban os foles onde, cando subían dos muiños. Esa é a explicación tal, pero Pousafoles xa é un nome de repertorio que se usa para chamar os relanzos que hai nunha costa moi pendente. A costa pendente, logo un pouco máis xan e logo volve subir, non é que pousaran os foles, o propio sitio é un Pousafoles, ou unha pousa, ou un pouso, porque era un relanzo, era un descanso. Quer dicir que os foles da palabra están en sentido figurado, non é necesario, a mellor sí, pode ser que hai, pero non tiñan por que pousar nada, chamanlle Pousafoles, tamén chaman Pousafoles a unha persoa que é moi pousona e non anda cos foles ao lombo deixándos. Quer dicir que este camiño de Pousafoles, porque isto é antes de que houvese a Gran Vía, como é sabido. Antes de que houvese a Gran Vía, a Areosa e esta parte de que hoxe sería a Praza da Independencia, por aí estaban comunicados polo camiño de San Amaro, que é un camiño documentado desde o século XVII, antes de que houvese noticia da Gran Vía de nada semellante. Sigue existindo durante un tempo, a ver, porque cada vez é máis pequeno, vanlle chupando partes. Cada vez é máis pequeno, porque realmente atravesaba as camelias e pois debía chegar a... Claro. No, empataba co Romil, efectivamente, continuaba co Romil, é verdad. Xa que falamos do Romil. É verdade, a prolongación do Camiño San Amaro era o propio Romil, é verdade, e acababa na Falperra. Pois vou aproveitar para falar da Falperra, un topónimo bastante enigmático, que se repite en Braga, no Porto, na Coruña, non sei se coñecedes, hai sitios chamados a Falperra, todos teñen en común un desnivel moi pronunciado, e cando chove moito ou cando hai augas torrenciais realmente se crea aí unha fervenza. Se alguén coñece a Falperra da Coruña ao lado do auditorio, é tamén exactamente o mesmo. Esta é toda a caída que había, a intervención urbana vai disimulando, pero era toda a caída que había ao pé do castro na baixada para a fonte da Falperra, onde está a fonte da Falperra.
é probable que estea emparentado co verbo falir, un verbo que significa caer, o verbo de fallar, de verbo... Quería saber a túa opinión sobre dous topónimos moi característicos de Colla A ver. que lle cambiaron tamén. Un é, sempre se dixo o Turreiro, sin embargo hai outra acepción que se chama o Torreiro, e despois Lavadouro, nada de lavadoiro, sempre se dixo lavadouro, pousadouro, corredoura, vasoura. Esta é a forma propia, corredoura, vasoura, é a forma propia tudense e portuguesa, como sabedes. É a forma, quer dicir que eu na miña terra digo lavadoiro, aquí dice lavadouro, esta é a forma común aquí, para estes sufixos. Espera, cal outra que dicías con lavadora, que agora outra que dixeches? Turreiro. O de turreiro, torreiro. A ver, en realidade é unha palabra derivada de terra. En portugués, a forma estándar é terreiro. O terreiro que funciona é un equivalente a praza. Noutras áreas de Galicia din terreiro, conservan o E, pero en toda a zona tudense onde estamos alterouse en torreiro ou directamente en turreiro, e funciona como a denominación habitual do campo da festa, porque é a praza onde se celebra tal. Será unha palabra derivada de terra, pero na fala aquí din con O ou con U xa directamente. Entón, se no libro de Colla pon terreiro é porque lle puxo Iván Sestai a forma estándar, digamos, pero que... Puxo Turreiro porque, como se dixo ser... Claro, por iso digo, é dicir, ao mellor fai referencia a cal é a forma... Sí, ao mellor fai referencia a cal é a forma estándar, pero se está consolidado como turreiro, poñería turreiro porque é habitual. Entón, un turreiro é un terreiro na zona tudense. É así. O raro é porque en portugués non... É probable que en portugués tamén tivesen unha variante popular, pero a lingua padrón estableceu terreiro e hoxe todo o mundo di terreiro. Pero é o mesmo, é unha praza. A ver. Toralla. A ver, este Toralla ten o seu interese, porque primeiro, parece ser que Toralla era o nome da zona, non da illa, senón da zona do continente onde está o Vao, ou máis ben, a zona esquerda do Vao, onde está Mirambel e a cousa... Pénsase que ese era o nome de Toralla tradicional e a illa recibía o nome desa zona, é dicir, era Illa de Toralla, pero non era o nome da illa. Que pode ser ese Toralla? Pois a terminación ten pinta de ser cousa prerromana. E o Tor, máis aínda. Tor é un nome... É unha palabra prerromana que significa altura ou monte. Isto non sei se agora alguén lembra. Cando andaban buscando a Bin Laden nas montañas do Afganistán, andaban nunha comarca que lle chamaban Tora Bora. Alguén lle soa este nome? Tora Bora. En Pontevedra facían un chiste que decían andan buscando por toda Bora. Bora é unha parroquia de... Bueno. Tora Bora. Bueno, pois Tora Bora é que é curioso porque é en territorio pastún, falan unha lingua indoeuropea e ese Tora significa os montes... e explicaban Tora Bora que significa os montes das covas ou algo así. Si, os montes das covas. Pois ben, temos en galego ese Tor que significa tamén monte ou altura. Antes falamos da Serra de Queixa. A Serra de San Mamede, é dicir, a variante suroriental da Serra de Queixa, antes de que a familia de San Rosendo fundase ali unha capela dedicada a San Mamede, chamábase históricamente Monte Toro. Unha das parroquias do concello de Laza chámase Toro. Ese Toro é monte. A ver, máis cousas relacionadas con este Toro. Bueno, e outro Bora, que sea máis interesante, porque eles explicaban Tora Bora, os montes das covas, pois outro Bora é probable que teña parentesco co noso burato, e o noso, o burato, en latín é forare, perforar, nas linguas germánicas e nas célticas tería un B, de maneira que burato e furado, son, por decirlo así, dos modos de dicir o mesmo, nunhas linguas ou noutras. Foi había un que se chamaba, un topónimo que se perdeu, que deu con el Iván, Torquemada. Podía ser un apelido. Na época dos templarios, me parece que... Podía ser un apelido.
porque se fose galego sería Torqueimada, porque é unha torre queimada. Xa que mencionas o de... Bueno, Colla. Colla é outro prerromano, de orixe prerromana, de etimoloxía controvertida. Iván Sastai pensa que tamén fai referencia a unha depresión no terreo, está emparentado con o sustantivo cova e o verbo cavare. Non sabemos. Tamén hai que non ten asociado o sustantivo común galego coio e croio, unha pedra, pero é máis fácil que faga referencia a depresión en calquera caso. É un enigma e non se sabe. Bueno, morrazo é derivado de morro, morro ten que ver con pedra, é unha posiblemente prerromano tamén. Moaña é probable que sexa derivado de moa, pero con un sufixo prelatino. Moas, aquí sería mo, é denominación habitual de formacións petras redondeadas, bueno, na parroquia de Matamán, que lle chaman a mo. Nese libro que se publicou de Matamán a Historia, aínda hai unhas fotos dos canteiros subidos en riba dun penedo redondo enorme, pois seguramente era o que deu o nome a Mo. E no Concello de Mos, se alguén ten curiosidade, no Concello de Mos, xa chegando do Porriño, en Sanguiñeda, hai unha subida á esquerda, indo cara ao Porriño, unha subida á esquerda onde está a Asociación Cultural de Sanguiñeda, e o camiño ese está todo cheo deses pedrolos enormes gigantescos, esas son as mos que dan, que se estivese noutra zona de Galicia sería Moas, que dan nome ao lugar. Estamos na Coruña, mesón do vento, que hai a mesón del viento. Pero hai que decir que era mesón del vieito, do vento con B. Ben, circulou esa cousa, o mesón do vento, creo que tamén é moralejo nese libro de toponimia gallega e leonesa, que indique pode ser de alguén chamado Vento, de nome. Vento é o resultado portugués e nin siquera é o resultado portugués do norte. As formas galegas do nome latino Benedictus son Vieito e outras variantes, pero non Vento. De maneira que se imaginamos que non son do Vento era do nome propio, teria que ser un portugués con ese nome, pero resulta que hai en Galicia 19 lugares chamados Casa do Vento, ou ben o vento simplemente. Eu durante moito tempo pensei que era o vento meteorolóxico, ata que descubrín que todas esas casas do vento tiñan en común que tiñan licenza para ter mercado e pagaban un tributo que se chamaba en castellano Alcabala del Viento, de maneira que chamarse Casa do Vento é o mesmo que chamarse establecemento con dereito a comerciar. E ese vento non ten que ver co vento que sopra, senón probablemente pois co verbo vender, igual que as vendas, é dicir, é probable que o vento das casas do vento teña relación con eses outros Ventorro e Ventorrillo, soavos estes topónimos, Ventorro, Ventorrillo. No nomenclátor de Galicia hai algúns topónimos que xa naceron en castellano, que nunca tiveron forma galega. Pois varios deles son topónimos relacionados cos camiños públicos. As vendas oficiais que se instalaban nas vereas reais e nos camiños reais son as que levaban ese nome de Ventorro ou Ventorrillo. E as casas dos camiñeiros, casillas. Non sei se alguén lle soan sitios que lle chaman a casilla. Nalgúns lados son as casetas do rodicio, por aí. Algúnas chamanlle casetas, pero a denominación habitual era casilla, con sufixo en castelán, e Ventorrillo, con sufixo en castelán. E sempre están en vías de importancia porque eran... Manzanillo. Manzanillo é unha localidade de Cuba. A ver, é que ten gracia porque son as preocupacións habituais cando empezaron a rotular a autoestrada, os que nos interesamos nestas cousas, alucinando con aquel rótulo de Viaduto Manzanillo. Pois mandamos
facer traballo de campo ali en Urdilde, creo que se chama, e chamase ese val todo, chamanlle ese monte de Manzanillo. Manzanillo é o sobrenome dunha familia de ali, e esa familia tiña ese nome porque estivera en Cuba, nun lugar chamado Manzanillo, é dicir, non é, porque eu xa teño oído, non sei a quen lle teño oído comentar, o topógrafo deulle por poñerlle o seu nome, non, é o nome local, é dicir, chamase así o sitio, naceu así, porque ás veces hai nomes que naceron. Outra cosa, en Granada hai por ser Granada por aí, Sacadores, que por aí, Pipileira, Pampaneira, hai un Granada, hai un pobo que se chama Ferreirola, igual que hai un Lugo por aí, que fueron galegos que llegaron a entero. a ver, que conto. Hai un libro de Fernando Cabeza que se titula Galegos nas Alpuxarras, por se alguén lle interesa. Porque efectivamente levaron, despois da expulsión dos mouriscos a principios do século XVII, levaron 30.000 familias galegas a repoboar as Alpujarras. E entón hai xente que di, porque ali hai sitios que se chaman, ese é menos problema, e outros que se chaman Pampaneira, Capileira, acabando en Eira. Sabemos, xa se sabe desde tempos de Menéndez Pidal, que son mozarabismos, non, é dicir, teñen eses ditongos así, pero non polo galego, senón pola lingua que se falaba ali, lingua derivada do latín que se falaba ali na Idade Media. O que sí que sucede é que a chegada da poboación galega seguramente favoreceu que eses ditongos continuasen con esas formas, nas Alpujarras. Pero, e logo xa digo, 30.000 familias, e é interesante, non é ninguna... 30.000 familias nunha zona que hoxe non creo que haxa 30.000 familias, é dicir que prácticamente todos os que andan por ali serán descendentes daqueles galegos que levaron. Mira, outro topónimo vigués que está a piques de desaparecer, Peniche. Bueno, agora xa non, porque... A ver estes peniches, que son unha cousa curiosa, porque hai outro peniche en Portugal, o daqui posiblemente sexa eco do portugués, porque aquí a evolución normal sería penís. Son formas locais de un peniza que é un colectivo de pena, de penedo. Isto non sei, ti que és ourensán non o ves tan raro como a min, pero aquí a palabra pena ten moi pouca vitalidade. É dicir, para min botouse, foise bañar, subiu unha pena, botouse ao río. Pois aquí non usan a palabra pena, non só non a usan, senón que mesmo o colectivo penedo úsase ás veces outeiro para denominar un penedo. Entón a palabra pena está pouco viva en toda esta área tudense e non digamos en Portugal. En portugués, bueno, esta é unha curiosidade, é o que lle chaman... Un segundo. É verdad, esa rúa que vai desde Ramón Nieto ata arriba, a rúa da Penís, que aparece en toda a documentación antiga como Peniza, e a partir do século XVIII, Peniz, acabado en Z, non sei que pasou coa final, pero era tamén o mesmo, é un colectivo de penas. Quer dicir que o topónimo, si, se din a Penís, ou a Peniz tamén aparece con Z final, aparece nos... Pero unha cousa que comento do portugués. Había tres palabras pena distintas, en galego portugués medieval, digamos. Unha era a pena do pesar, de estar apenado, outra é a pena de pedra, un pedro, en castelán peña, e a outra é a pena de escribir. Bueno, non, pero estou falando en galego e en portugués. A palabra pena era tres cousas, ou a pedra, ou era tamén a pena do pesar, ou era tamén unha pena, é dicir, o inglés pen, a pena de escribir, unha pluma. A pluma, en galego temos penuxe para o que se di plumón, pero a palabra pena perdeuse e usase pluma, pero en portugués. En portugués sacrificaron a pedra, é dicir, en portugués usan pena para a de escribir, usan pena para do pesar, e a da pedra, non sei se alguén foi a Guimarães, teñen ali ao alto Nosa Señora da Peña, que xa é un castelanismo evidente. Sacrificaron a forma tradicional. Isto é un exemplo do que se chama conflicto léxico. Cando hai tres palabras que significan o mesmo, é difícil que sobrevivan as tres. Pero o curioso é que os galegos sacrificaron a que significa escribir. É normal nunha cultura fundamentalmente analfabeta, mentres que os portugueses sacrificaron
a máis evidente no mundo rural, que é a que significa pedrusco. Ahí había en Vigo, por hacer la costa Peniche, un punto por ahí que estaba Picacho. No sé si quedó... Bueno, sí, o Picacho, e é o nome do colexio, ainda. É un derivado de pico. Bueno, unha cousa de Peniche. Peniche xa non se perde porque se conservou... conservouse para denominar, ao final aplicouse a algo, porque Peniche hoxe en día... Bueno, primeiro, hai unha veterinaria que se chama Peniche, que antes de que tal... Pero eu creo que lle puxeron o nome de Peniche... Ah, é verdad, debe ser. Reivindicábase a praza. A praza do Claro. as pinturas quería ser praza de Peniche e deronlle as... Non, porque agora é que en realidade está hoxe Peniche, son dúas rúas, Pi Margal e máis... A que vai para Bouzas, como se chama? Está aí fala de que hai un porto en Portugal, que é o porto de Peniche, Sí. onde van a pescar. Claro, é que efectivamente, aquí a forma normal sería Penís, é dicir, esa variante de Penice, porque Peniche, pois seguramente polo portugués, porque esta evolución aquí non sería normal. Non só iso, senón que o propio feito de pronuncialo Peniche tamén se dista, porque en portugués se escriben Peniche, pero é Peniche. O que pronuncian, non din Peniche. É dicir, pode ser eco do portugués, pode ser. Ten en conta que Peniche era un dos barrios históricos da Colla Antiga. Era Peniche. Ah, bueno, Colla... Ah, é que non sei por que non teño aquí. É que trouxen algúns documentos... casi non se lee. Trouxen algúns documentos. Este é o documento máis antigo que se conserva de Vigo, que é esa disputa entre xente de Canedelo, hoxe Canadelo, ali na zona, bueno, onde está ahora o... E a xente de Vigo facendo a delimitación. E que tamén hai outro pleito entre os de Coia e os de Vigo que afecta a esta zona, pois, cerca de onde estamos. No, entre a parroquia de Coia e a parroquia de Vigo. De Santa María de Vigo, porque de Vigo había dúas parroquias, como continúa habendo hoxe, Santa María, que era tradicional, e logo Santiago de Vigo, que era máis interior. Bueno, algunha cousa simpática. Aparece un individuo neste documento do ano 1000 e pouco. Aparece un individuo chamado Sandino Sagadiz. Nesta época, os apelidos patronímicos aínda eran condicionados. A ver se me entende esta cousa. Antes dixen, o fillo dun tal Rodrigo é Rodríguez. Eso no seu inicio na época medieval. A partir do século XIII xa pasaron a ser herdados, de maneira que se o teu pai se chamaba Rodríguez, pasabas a chamarte Rodríguez. Se o pai se chamaba, te imaginade, Pedro Rodríguez, ti herdabas o Rodríguez en vez de recibir novamente un Pérez, porque era Pedro pai, é dicir, non eran condicionados. Hai linguas, aínda na actualidade, que forman os apelidos patronímicos condicionados. Por exemplo, o islandés. Se eu vou a Islandia e teño un fillo en Islandia, creo un apelido novo que sería Gonzalosson, ou non sei cal é o sufixo que lle poñen. Quer decir que hai... Bueno, pois, nesta época os apelidos ainda eran condicionados. Un tipo apelidado Sagadiz, quer dicir que o seu pai se chamaba Sagado, ou en latín Sagatus. É probable que sexa o que provocou o topónimo Segade cando se baixa pola avenida de Madrid ao chegar á altura do... Veis ali? É que na extrema entre Lavadores e Bembrive, creo que Segade é de Bembrive e en cambio xa o Gandarón xa é de Lavadores. Queda na extrema. Bueno, algunha outra curiosidade é que nin se leen, aparte que non... Bueno, pois nada. Pois se teño algunha cousa curiosa... Nada. Ah, bueno, o de Flumen Sárdoma, en toda a documentación medieval, o río do Fragoso, do Val de Fragoso, é coñecido como Sárdoma, Flumen Sárdoma. Os registros máis antigos de Teis, con un X aquí no fin, é palabra, xa dixe, é de orixe prerromana, escura, do máis escuro. Esta é a atestación máis antiga que temos de Comesaña, que é esta, na que aparece con A. E aínda por riba hai un erro no sufixo, en vez de Comesania, pon Comesiana. Pero a mí o que me interesa é este A inicial, porque se realmente tiña A inicial,
entón pode explicarse como eses que dixen de Camos, de Cameixa, que son terras cultivadas en lixeira pendente, vamos, medianamente inclinadas. Came... Nada. Sárdoma era o nome antigo do río Lagares, é dicir, o nome da parroquia de Sárdoma venlle do río, e non ao revés. Sárdoma era o nome do río principal do... Bueno, a ver se algunha cousa máis. É que... Bueno, exemplos de Valadares con un L só na Idade Media en latín, o sea que non hai dúbida ninguna. Xente chamada Sánila, isto é para Saiáns. Hai xente chamada Sánila ata o ano 1000, non sei que... Ás veces, para saber a antigüidade dun topónimo que procede dun nome persoal, calculamos en que época estaba de moda ese nome persoal, co cal podemos ter un indicio de en que época naceu o topónimo. Se a partir de do ano 1000 xa non volve a haber xente chamada Sánila, está claro que o lugar de Saiáns ten que ser anterior. Bueno, Coruxo aparece moitísimo, moi documentado, moitísimo, porque xa digo, era a saída ao mar do mosteiro ourensán de Celanova. Paio Curvo, este é un tenente de Fragoso, moi coñecido na época... Das primeiras atestacións de Colla, esta é que comentei antes, un preito para establecer a delimitación entre Santa María de Vigo, é dicir, Vigo, a Colexiata, e Colla. Polo tanto, isto debía ser por aquí, non moi lonxe de aquí, porque Vigo tiña, a zona del litoral era moi longa. Infragoso. Aquí estamos entre terras de Santo Tomé de Freixeiro, Colla, sí. Tamén colle algo a Espedrigada, que tamén pertenecía a unha parte... Espedrigada e Colla. Espedrigada é unha terra que se lle quitan as pedras para poderla cultivar mellor. Espedrigar. Ten un sinónimo ese espedrigar, noutras zonas chamanlle escoriscar. Son os sitios chamados escoriscada ou coriscada, porque tamén é facer o mesmo. Nun campo cultivado quítanse as pedras que estorban para cultivalo, e ás veces fórmanse montículos con esas pedras. As espedrigadas e as... Cataboi é un sitio desde onde se ve o gando. Aínda que sexa así claramente, Cataboi parece que só ven un, non, é un modo de chamar, é un sitio que estás nunha altura suficiente que lles permite ver onde pacen os tal. Estes de cata, os que son cata máis outra cousa, son moi interesantes porque Cataboi, tamén hai catapeixe, só hai alguén, sitios que chaman catapeixe, sitios desde onde se ve o mar, seguramente onde ve a xente que está pescando. Catapeixe, bueno, ahora porque non teño aquí o mapa, pero se alguén ten a curiosidade. Indo de Esteiro para Muros, ou de Serra de Outes para Muros, na ría de Noia, no norte da ría de Muros e Noia, hai un sitio que se chama Catasueiro. Bueno, un vai por aí, por esa estrada, e ao chegar a Catasueiro, mirando para o outro lado da ría, vese a aldea de Sueiro, que está metida detrás dunha punta, un vai pola parte norte da ría e non ve a aldea ata que chega ao sitio chamado Catasueiro, que é desde onde se cata Sueiro. Este cata é captar. Ás veces moitos sitios con boas vistas que se usaban para vixiar, etc., que eran derivados deste catar, alteráronse en formas da familia de Gato. Non sei se vos sou algún Monte do Gato, e era un sitio de vixía, ou Atalaya do Gato, é casi unha redundancia, eses gatos eran de gata. Bueno, pois esta é unha curiosidade simpática. Como se chamaba? Bueno, Monte Alba era Monte Alba xa, previamente, antes de que creasen a capela de Nosa Señora da Alba, porque foi a que lle deu nome, pero xa había o lugar de Alba na ladeira. Pero o outro, o Cepudo, non ten nin 100 anos de antigüidade ese nome. Históricamente aparece sempre como Outeiro do Gato. E hai, se alguén ten, bueno, hoxe é fácil acudir ás hemerotecas virtuais, os montañeiros celtas e outras asociacións de excursionismo viguesas, antes de que lle empezaran a chamar Cepudo, xa sacaban os seus programas no Faro de Vigo ou na prensa da época,
e veredes que sempre se chamou Outeiro do Gato, atacando, pois a raíz, na década de 1940, por unha campaña de repoboación forestal que parece que foron os mesmos da repoboación quen se dedicaron a poñer nome aos sitios que eles pensaban que non o tiñan, porque terxa, todos os sitios tiñan nome. De maneira que o caso este do Cepudo, non hai noticia ninguna do Monte Cepudo en ningunha documentación histórica de Vigo. Viña dun ministerio, viña dun ministerio. Quer dizer, non creo que fora xente de aquí. Non sei, bueno, algún outro máis, porque... Sí, a Parrocha, o Arieiro... As parrochas, a ver, parrocha é derivada... As parrochas e semellantes son derivados de parra. De parra. As parras nesta zona, ou prácticamente en todo o sur, chámanse parras as viñas de media altura, chámanlle latas o que noutras zonas lle chaman parras, é dicir, onde colle unha persoa por debaixo, e chámanlle videiras as que están no chan, é dicir, había 3 tipos de cultivo do viño. E é probable que eses sitios chamados parrocha ou outros derivados de parra teña que ver coa parra. A palabra parrocha, como sabedes, é como lle chaman as xouvas no norte, no Cantábrico, pero non ten nada que ver con estes. Ali todo xunto, a Parrocha, o Arieiro e o Meixoeiro. Bueno, Arieiro é un derivado de area, Arieiro. E a ver estes meixoeiros. Iván Sestái, que trata o meixoeiro daqui, el dubida se pode ter relación cos meixóns, é dicir, as crías das anguías. Nalgúns pode ser, pero no daqui, a tanta distancia de un río que poida telas, non pode ser. Meixoeiro. É un derivado dun verbo ameixoar. Ameixoar é recoller o gando que está no monte e leválo para a casa. En portugués é palabra viva, ameixoar. É un derivado de mansionen, sería admansionare, é dicir, leválos para a casa. En portugués é palabra viva, ameixoar. Os sitios que se chaman meixoeiro ou meixoeiro ou ameixoada ou equivalentes están sempre nos altos, é onde levaban o gando a pacer, pero o sitio propiamente chamado meixoeiro é pois onde recollían os diferentes rabaños xa para leválos para o núcleo de poboación. É dicir que non sei como aí Iván Sestái se puxo tan cauteloso, porque para outros meixoeiros ou equivalentes que hai por Galicia adiante, ninguén ten dúbida de que teñen que ver co gando, e sobre todo tendo en conta que os hai en Portugal, e en Portugal é palabra viva, ameixoar. Bueno, o galiñeiro é un enigma, primeiro, porque cando unha realidade xeográfica é moi evidente na paisaxe, entón o normal é que teña un nome prehistórico. Isto é unha especie de lei. Canto máis importante é un lugar, máis fácil é que sobreviva o seu nome ao longo do tempo. Ao contrario do que pasa, mellor, con unha terra cultivada, que basta con que cambie o propietario, ou cambien os cultivos, ou calquera cousa pode cambiar de nome. En cambio, os nomes dos ríos, enténdese, os ríos que son un topónimo lineal, que se poña de acordo un fulano de Lugo, un fulano de Portomarín, un fulano de Ourense, de Ribadavia, é moita distancia para cambiar o nome a unha realidade tan... Bueno, pois, cando destaca moito na paisaxe por exemplo, un monte, como é o caso do Galiñeiro, o normal é que tivese un nome prelatino, pois non sobreviviu. O curioso é que co nome chamándolle Galiñeiro, creo que os primeiros registros son do século XVIII, no catastro non sei nada. Antes, pois, ás veces aparecen montes de Zamás, montes de Cela, montes de Erville. Non hai un nome para a serra no seu conxunto. Pois é unha rareza, salvo para os que defenden, volvería para atrás, que o nome de Toroño era o nome da serra, non únicamente o Galiñeiro, é que claro, nós pensamos no Galiñeiro, pensamos nas gallas esas que ten o Galiñeiro, pero realmente é toda unha serra que ven desde, bueno, a que separa as augas do Miño e o Miñor, o salto de Santa Antoíño e por ali, o da Groba, esas son tamén ramificacións, pero chega ao Santa Trega, e polo lado de aquí, da Ría de Vigo, chega ao Maúxo, é dicir, desde o Galiñeiro,
o Monte Alba e Baladal, ata a punta de... é toda unha mesma unidade. Pois hai xente que cree que o nome de Toroño, que era o nome deste territorio, como dixemos, o territorio do norte da diocese de Tui. Non, como unha vila non. Un territorio, a ver, é que ese é un dos problemas. Hai xente que pensa que o nome de Toroño era un, para nós é o que chamamos un corónimo, un nome de territorio. Pero hai toponimistas que pensan que correspondía cunha localidade e vinculan simplemente polo sonsonete con Torroña, alá no alto da Groba, que é difícil que un lugar, aínda que fose 50 veces máis grande no pasado que hoxe, tan marxinal dentro do territorio, é difícil que se nome dese nome a todo o territorio. É probable que Toroño sexa todo o conxunto destes montes tudenses, e non un sitio concreto. Que asolaron aquí, claro, é que efectivamente non os vándalos xa previamente... Bueno, hai un momento, a finais do primeiro milenio, en que, a partir do século IX, en que os bispos de Braga, os bispos portugueses do norte, foxen cara ao norte a Galicia. Non sei se é sabido isto. O bispo de Braga marcha a Lugo, o bispo de Dumio asume a diocese de Mondoñedo. Bueno, pois nestas razias do sur cara ao norte, Toroño sempre as leva. Toroño padeceu moitas invasións, tanto dos bárbaros, digamos, como dos piratas que viñan do Magreb, dos magrebís, como dos normandos, dos que viñan do norte. O ataque máis famoso de Toroño é cando o famoso Olaf, o rei dos vikingos, sobe polo Miño arriba e chega a Tui. Ese é o gran ataque dos bárbaros en Toroño. Pero Toroño, se digo, tede presente isto, era todo o territorio da diocese tudense. Non é un sitio concreto, é un corónimo, nome de territorio, non é un lugar. E aproveito para comentar un detalle. En Galicia había moitos corónimos, é dicir, nomes de territorio que non era un sitio concreto. Cando no século XIX os políticos liberais fan a división en municipios, non lles entraba na cabeza que un concello se chamase de un modo distinto, ou máis ben, que o nome do concello fose un lugar que non existe, que fose o nome do territorio. Entón, moitos tradicionais, a miña terra chamábase Deza, pois non lles entraba, puxeronlle Lalín, cambiaronlle, un topónimo que tiña 1200 anos de tradición, pois cambiaron, porque non lles entraba. Creo que o único que sobreviviu, que non se corresponde con un nome concreto, é o de Cotobade. E o resto cambiaronlle os nomes, se chamaba Miñor, pois inventanlle Nigrán, porque lle puxeron ali o tal, era xurisdicción de Parada de Miñor, ou se era... A tesis de que Vigo era o antigo Turonio e tal, que alguén que expresado o nome Previcus, eso non ten base. Non só non ten base, senón que ademais o tenente de Turonio, o xefe, no século XII, por exemplo, hai documentos de Raimundo de Borgoña falando do seu... Este paio curvo, este é un tenente de Turonio. Este paio curvo aparece moito no século XII. Tenente en Turonio, tenente en Castelo Santa Elenie, o Castelo Santa Elie, tiña o seu centro militar, no que hoxe é o Monte Castelo, entre Camos e Parada. Ese, digamos, era o castelo central da terra de Turoño. Había outros, había o de Tebra, que tamén, antes do que se fixe no século XV, xa había un castelo histórico. Menciónanse os sitios e son tal en Toroño. Entón, cando din deste Castelo Santa, que non se sabe moi ben, porque ás veces poñen en latín Santa Elenei, pero a mellor resulta que o nome, porque outras veces aparece Santenie, eso non se corresponde exactamente con Santa Elena, non sabemos moi ben como se chamaba. Dan o nome do lugar e di que está en Toroño, pero falan de Tui e di que está en Toroño, de maneira que Toroño non é un lugar, é un territorio. Unha cousa, o de Ferrolterra non é unha invención. Outra cousa, sí. Ferrolterra, e sábese que non inventou. Ferrolterra é un invento
como se chamaba, este señor que foi presidente do equipo de baloncesto durante moitos anos e foi ministro, foi conselleiro con Fraga. Foi conselleiro de Fraga. Pois efectivamente decidiu esa cousa de Ferrolterra. O nome histórico era Trasancos. Todo o que queda ao norte da ría de Ferrol, é dicir, todo ese territorio era Trasancos, que aínda se conserva en algunha parroquia. San Xurxo de Trasancos, San non sei que de Trasancos, e inventaronlle de Ferrolterra. E Trasancos, que era un corónimo con bimilenario polo menos, pois está a punto de desaparecer. Son destas manías. A mí tampouco me gusta nada eso de Ferrolterra, que non é? Deixamos que levamos dende as 7, son as 9:30, creo que xa... Si tedes algunha máis para acabar...